Boas noites. Benvidos e benvidas. Damos comezo logo á sesión ordinaria do mes de novembro. Como primeiro punto da orden do día temos a aprobación da acta anterior, 30 de xullo de 2020. Algo que comentar? Algún dos grupos? Estamos todos, non? Sí. Ben. Segundo punto, dación de conta da liquidación do orzamento 2019, do informe de evaluación do cumprimento dos obxectivos de estabilidade presupostaria e do informe anual de resolucións da alcaldía contrarias a reparos de 2019. Algo que dicir neste punto? Pois pasamos entonces ao punto terceiro da orden do día, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG relativa a medidas para liderar unha saída socioeconómica xusta para o sector do MAG. Ten a palabra a portavoz. Esta moción, pois quería decir que retiramos, o sea, desta moción retiraríamos varios puntos. Esta moción foi presentada en maio e agora, aínda que estemos a 11, podemos decir que sí sigue vixente, pero que en cambio hai puntos desta moción que é necesario retirar por, si queredes falo. O móvil, dis porque no. Porque cando falo é cando. E así, xa, así que peor. Sí. Vale. Los cables. Mueve el micro. No, el micro, ahí, ahí, ahí. A ver. Sí, no. Por favor, poden pasar pa bailar. Isto non se facía das orquestas. Sigue igual, eh? Creo que fallei. Cámbiate, anda. Bueno, como iba dicindo, esta moción foi presentada en maio, entonces ahora estamos a 11 de novembro, e aínda que nós consideramos que o sector do mar, é un sector que todavía. Vou a ser eu, non os micros. Ai, a mí non me mandes andar na mesa de mezclas. Sí. Es un programa de, es un programa de altavoz. Pois e probade vos co outro micro, non vaya ser que acoplen todos, eh? Ahora no. Ahora ben. Empezo de novo todo. Sí, desde o principio. Ben. O BNG presenta esta moción en maio, unha moción onde estamos, digamos que, bueno, en plena pandemia e donde o sector do mar está sufrindo a crisis derivada dela, pero vense a debatir en novembro. Polo tanto, hai puntos que nós sometíamos a acordo de pleno que consideramos, bueno, pois que se deben retirar. Se deben retirar por moitos motivos. Por exemplo, o punto 3, que decía solicitar do Goberno do Estado que rebaixe o limiar para poder acceder ás axudas. Nós estamos de acordo en que se debe rebaixar o limiar. Que pasa? Que non tería sentido neste momento porque as axudas xa rematou o prazo para solicitalas e xa foron concedidas. O punto 5 tamén sería para retirar, porque sería solicitar ao Concello da Pobra que conceda axudas directas ao sector do mar. Xa se concedeu, xa viñeron a pleno, tanto para o que é a cofradía, para o que é o colectivo, xa foi aprobada unha axuda directa e tamén pois axuda para os autónomos que traballan neste sector. E o 6 tamén propoñemos retiralo porque a Xunta de Galiza pois xa solicitou as modificacións necesarias para que as persoas afectadas puderan percibir. pois axudas do Fondo Europeo. Polo tanto, retirar eses puntos e manter a moción co resto dos puntos, que sería o 1, o 2 e o 4. Entonces esto vamos a considerarlo como unha emenda de retirada de esos puntos que se votará en primeiro lugar e despois, si se aproban, pois se votará a moción cos tres puntos. Sigan. Entón non votamos, sigo defendendo toda a moción. Vale, perfecto. Bueno, pois como xa dixen no ao principio, eu creo que ao mellor non nos debemos de parar nos motivos, non porque non sean importantes, porque sabemos que son moi importantes, senón porque xa son coñecidos por todos nós, porque viñeron varias veces a debatirse mocións que falaban pois sobre a preocupación que para todos nos supón a situación no que se encontra as persoas que están traballando no sector do mar, e principalmente nos damos conta que no noso concello é un sector que dá de comer a moitísimas familias. Esta moción no seu día veu porque cando estábamos en pleno estado de alarma foi considerada unha actividade esencial e polo tanto non puderon pois adscribirse o que era o cese de actividade. En cambio, si foi un sector para o cal o peche dos bancos marisqueiros eran fundamentais, e eran fundamentais porque naquel momento, aínda que eles podían recoller que había non moito marisco, pero algo había, non o podían vender. Por qué? Porque temos que a hostelería representaba un dos maiores clientes para os seus produtos e temos que recordar que a hostelería estaba pechada. Ao mesmo tempo, e xa en plena pandemia, pois consideramos que é importantísimo, importantísimo incrementar e apoialos para que eles tomen as medidas de seguridade adecuadas á hora de realizar a súa labor. Polo tanto, nós sometemos a votación os seguintes acordos, non? Solicitar da Xunta que establezca compensacións para o sector do mar, decir que sí se estableceron compensacións, pero que estas compensacións chegaron tarde, chegaron en agosto e chegaron cando xa o Estado pois había dado axudas que eran totalmente incompatíveis. Ao mesmo tempo, as condicións de acceso a estas axudas eran moi duras e isto o que motivou fora que moitos, moitos millóns pois non se puderan dar. Así o BNG presentou unha iniciativa no Parlamento para que todos os euros que non se deran con esas axudas pois se reinvirtan no que é o propio sector. Lóxicamente non para o mesmo obxectivo, porque non pode ser, pero sí para o que é o sector do mar. O segundo punto fala de seguridade. Entón, polo tanto, decimos que a Xunta de Galiza e o Concello poñan en marcha medidas que garantan a seguridade nos barcos e a unha saída comercial do peixe. Vamos a ver, a seguridade, e aquí tamén queremos facer pois bastante fincapé, vén dada porque a Xunta nun momento determinado creou moitísima confusión con este tema dentro do sector. No acordo da Xunta do 17 de xullo, o uso de máscaras decía que non era obrigatorio para os mariscadores de a pé. En cambio, o 14 de setembro, que é cando empeza a campaña marisqueira, distribuye cartaces informativos de saúde laboral donde di que son obligatorios. Ante isto, BNG tamén presenta unha iniciativa no Parlamento Galego donde se di que se aclare este punto e que ao mismo tempo se repartan o que son máscaras entre o todo o sector do mar. O PP votou en contra. E despois temos que outro punto, que é o punto cuarto, que tamén nos fala das axudas, e aquí facemos fincapé e distinguimos axudas, digamos que para o colectivo, que sería para todas as cofradías. Si é verdade que a Xunta puxo subvencións para o que son as cofradías, pero nós creemos que isto foi insuficiente. Eran insuficientes e ao mismo tempo tamén moitas veces o que pode ser o desenrolo das actividades da propia subvención o que fai é crear endebedamento nas propias cofradías que teñen que ir a cretos para poder xustificalas. Polo tanto, nós sometemos a votación estes acordos para o pleno e a debate. Ten a palabra perdón, a portavoz do Partido Socialista. Ten a palabra o Partido Popular. Bueno, boas noites. Pois o Partido Socialista maniféstase a favor de todo o que acaba de nomear o BNG. Xa non vou a facer máis fincapé, porque repetir un pouco o mismo, pensamos exactamente igual de todas as palabras que acaba de decir a voceira do BNG, e pensamos que a Xunta de Galicia debe asumir as súas competencias en materia de pesca e marisqueo, non? O sector pesqueiro galego constitúe un sinal de identidade propia na historia e na realidade social de Galicia, constituindo un elemento clave na nosa economía, así como un patrimonio inmaterial característico do país. Por eso poñemos de manifesto que a Xunta de Galicia teña unha vez a responsabilidade co sector do mar, é este organismo quen ten que asumir as axudas pertinentes. O Concello e nós como goberno xa o fixemos e esperamos que a Xunta tamén o siga facendo. Nada máis. Ten a palabra o Partido Popular. Bien, buenas noches. Y esto tamén se acopla. Debe ser que tenéis el volumen muy alto, porque hasta ahora nunca se acoplaba, ¿eh? La realidad es que debe ser que están los altavoces, no sé yo. Porque hasta ahora nunca había ocurrido, claro que fallen todos. Mira, peor todavía. Ahora bien, ¿no? Ahora yo creo que mejor. Bueno. 1, 2, como decía Amparo. Probando, sí. No. Subir, se lo dices. Ya, pero yo creo que se oye bien. Antes no se oía. No lo sé. Prueba ese ya, si quieres. Este baixeille. Sí. Baixeille. No, ahora non, eh. Temos un secretario técnico. Bueno, en cuanto al trasfondo de la moción y los acuerdos que se proponen solicitar, el primero de ellos, solicitar a la Xunta de Galicia compensaciones, creo que ya se ha establecido. Creo que, si bien todos deseábamos que llegaran probablemente antes, también es cierto que todo tiene su procedimiento y está todo regulado. No se puede ayudar a un sector cuando no se declara esencial en el decreto del 13 de marzo, donde se declara la pandemia y los sectores que son esenciales. Es imposible ayudarlo legalmente cuando el gobierno del Estado no lo declara esencial. Es imposible poder disponer de los fondos europeos de la pesca sin autorización previa del Consejo de Europa. Autorización que se consiguió gracias a una propuesta del Partido Popular con la que realmente el grupo de los Verdes votó en contra y, oye, grupo donde está integrado el BNG. Es cierto que se han establecido líneas de apoyo a nivel del IGAPE para las cofradías, para los mariscadores, para los armadores, y se ha estado defendiendo que ese límite de 75%, solicitándoselo al Ministerio, fuera reducido. Autorización que, como todo, nunca llegó. En cuanto al tema de las mascarillas, es cierto que de principio se estableció porque la Consellería lo que defendía, y creo que sigue defendiendo, es que es un proceso productivo donde es complejo por la humedad y la forma de trabajo, el tener una mascarilla que al final se va a humedecer, con lo que incluso puede ser perjudicial para la actividad y para la seguridad personal de los que la hacen. Cuando se solicita al Ministerio de Pesca no hay contestación, el Ministerio de Sanidad lo que establece es que tiene que tener mascarilla. Renglón seguido, la Consellería lo que hace es entregar mascarillas a los mariscadores, pero no es por un tema de capricho o de improvisación o de tal, sino que es porque las cosas creo que tienen que seguir su cauce. En cuanto a la siguiente, bueno, es la de las, este es el segundo punto de la seguridad en los barcos y el trabajo, y el tercera es ayudas para garantizar la actividad económica de las cofradías. Creo que también se han puesto ayudas para que las cofradías, oye, tengan en futuro su existencia, como así ha quedado evidente no hace mucho tiempo. Por eso que, oye, al final realmente creo que todos nos preocupamos por el sector de la pesca, es un toro importante para nuestra comunidad, para nuestro municipio y para todos y cada uno de los que estamos aquí, y sobre todo para todas las formaciones políticas, pero creo que no se puede achacar que no se haya defendido, que no se busquen opciones y que no se le haya dado ayudas a un sector que para todos creo que es prioritario. Ten a palabra o portavoz de Nos Pobra. Boas noites a todos e a todas. Bueno, nós como goberno da Pobra. Pois si demostramos ese compromiso, pois poñendo sobre a mesa e co apoio de toda a corporación, é certo, 75.000 euros que foron directamente para 70, perdón, eran 65 máis 5, sí. 70.000 euros que foron pois directamente a parar á cofradía e que esperamos pois evidentemente que lle dea para resolver moitos problemas que, como sabemos, había e probablemente haxa, sobre todo porque sigue habendo unha crisis económica producida por unha pandemia e que afecta directamente o seu producto en tempos donde pois a restauración pois está baixo mínimos, pois o problema é realmente importante. O que a voceira do BNG comentaba no primeiro, con respecto ao primeiro punto, era que moitas das axudas pois non se chegaron a dar por ser incompatibles, e a proposta que se facía era de inxectar toda esa cantidade de cartos que ao final pois non foi directamente para as confradías, pois se destine a elas, non? Para que pois nestes momentos tan difíciles pois podan pois recuperarse no posible, non? Cousa que nós desde Nós Pobra pois apoiamos totalmente. Con respecto a temas de seguridade, mascarillas, bueno, o goberno da Xunta reparte poucas mascarillas, é evidente, no sector educativo temos un exemplo claro e non se extraña que noutros sectores pois tampouco as máscaras sexan unha prioridade. Por todo iso, nós vamos a votar a favor da moción que presenta o BNG. Ten a palabra a portavoz do BNG. Vamos a ver. Eu en ningún momento dixen que ninguén non defendera o que é o sector do mar, que é un sector importantísimo no noso concello, pero a mellor defensa son os feitos. E os feitos neste momento pois pode ser votar a favor duns acordos ou facer o que nese momento precisa o sector, non declaración de intencións. Aquí non estamos para facer política con declaración de intencións, por eso eu fixen un relatorio do que cada quen votou nas distintas institucións. Delas eu nomei o que é o Parlamento Galego. Eso de que non se podía, pois naquel momento, facer o peche dos bancos marisqueiros porque o Estado decretara o que era o estado de alarma, pois non é así porque hai artigos, reales decretos, donde sí din que a Xunta de Galiza tiña as suficientes competencias para pois autorizar o que era o peche dos bancos marisqueiros e que naquel momento que farían pois sería que os mariscadores pois puderan optar a outro tipo de axudas que tan ben lle viñan naquel momento. Eu os podo nomear: o Real Decreto 463/2020, paso a ler o decreto si queredes, a Lei 11/2008 de Pesca de Galicia, o Real Decreto 465/2020, polo tanto, non podemos decir que non houbera ou que non existen instrumentos para que a Xunta de Galicia, que é noso goberno, pois exercera as súas competencias. Nós tampouco dixemos que non houbera axudas, dixemos que hubo axudas, pero que chegaron tarde, mal e arrastro. Chegaron tarde porque eran incompatíveis con unhas axudas que xa anteriormente pois establecera o Estado español, o goberno do Estado, e que eran insuficientes e ao mesmo tempo que tiñan unhas condicións moi difíciles de cumprir para que puderan chegar a todos os mariscadores e a todos os traballadores do sector do mar. E visto está que sobraron moitos millóns que non se puderon dar debido a esas condicións. Con respecto ao das máscaras, vamos a ver, nós consideramos que é fundamental a utilización de máscara en todas as actividades, porque así se está vendo nos distintos protocolos. E ahora, pois vamos falar tamén de feitos, porque parece ser que os números e os datos son o que importa. A Cofradía da Pobra do Caramiñal recibe 450, unha caixa de máscaras que supostamente eran 450. Cando foron a abrir a caixa, descubriron que lle faltaban 300. 300, co cal non tuveron ni máscaras suficientes para darlle unha a cada mariscador. E nós o levamos ao Parlamento porque consideramos que debido, como ben se dixo, á tipoloxía da actividade, unha actividade onde tes que estar metido na auga, donde a realizas moi cerca de outros compañeiros teus, pois é fundamental utilizar un tipo de máscaras que son costosas e que neste momento un sector. Donde se ve que está en crisis e donde as ganancias, os recursos que teñen económicos son poucos, o que non podemos facer é incrementarlle os seus gastos con algo que é obrigatorio, e por eso tamén levamos ao Parlamento Galego a iniciativa donde se establecera que ao ser obligatorias, pois que se distribuíran de maneira gratuita entre as cofradías, e se votou en contra. Esos son os datos e eso é do que falamos nesta moción e nos acordos. Si todos estamos de acordo en que temos que defender o sector marisqueiro e o sector do mar, porque é moi importante tanto no noso país, na Galiza, como no noso concello, é moi fácil, votemos a favor. Partido Socialista, algo máis? Bueno, explicouno moi ben a voceira do BNG. A Xunta tiña autonomía e poder de decisión, pero como sempre fíxoo tarde, cando xa actuara o Goberno de España. Nós seguimos dicindo que o sector do mar é competencia da Xunta de Galicia, é moi importante para Galicia e creemos que a Xunta de Galicia ten que coller de unha vez por todas a responsabilidade en tempo e forma, e non como sempre, tarde e mal. Nada máis. Partido Popular. Bueno, como siempre discrepamos al final de las cosas fundamentales. Yo, la competencia para cerrar o no es del Gobierno central. Hay informes jurídicos externos que lo avalan y también informes del Instituto Social de la Marina, pero bueno, yo no digo nada. Es decir, lo que sí tengo claro es que si el Gobierno de España quisiera tenerlo definido, era tan sencillo como haberlo declarado actividad esencial o en las modificaciones distintas que ha hecho a través del Ministerio de Sanidad de todas las repercusiones, haberlo realizado. Pero bueno, oye, yo no voy a entrar en disquisiciones jurídicas de artículos, disquisiciones, porque, oye, yo creo que las cosas son como son. En cuanto a la voluntad o no de la actitud, yo creo que está más que demostrado que realmente el sector de la pesca y del marisqueo es algo fundamental para todos, y la implicación de la Xunta de Galicia en todos los sectores. Que si le llegaron 300 en vez de 150, pues no lo sé, yo lo desconozco, pero me supongo que cuando usted lo dice será cierto, y me supongo que habrán hecho su correspondiente reclamación para que, oiga, las cosas le llegaran, y no sé si le llegaron posteriormente o no, lo desconozco. En cuanto a si es bueno o no, yo entiendo como todos que las mascarillas son importantes, pero creo que también de principio los estudios lo que avalaban era que a ser una actividad de realizar un espacio húmedo no eran aconsejables. Después se determinó que sí, y oye, como todos los cambios que ha habido que han ocasionado esta pandemia, que han sido muchas veces contradictorios en muchas facetas de la vida, que es una evolución continua de la que creo que todos están aprendiendo. Pero bueno, lo que sí creo y estoy convencido de ello es que todos nos preocupamos por el sector del mar, todos tenemos la conciencia de que es algo importante para todos, y creo que la Xunta de Galicia ha hecho, es decir, no sé si todo lo que se cabía o se deseaba por muchas partes, pero sí que ha hecho todo lo que ha podido con los recursos que tenía y con las disquisiciones legales que existen. Algo máis polo portavoz do Goberno e do... No, por na nosa parte nada máis, está debatido. Bueno, eu é que non vou a reincidir e volver a argumentar, porque tamén temos outras mocións que son importantes e que non pase, non, que esta moción de maio se debata en novembro, pero sí quero pechar con dúas cousas claras, non? Queda moi bonito decir que todos defendemos e que todos apoiamos o sector do mar, etcétera, pero, como digo eu, en papel todo queda ben, pero hai que dar datos. E nós si dimos datos. Eu estuve dicindo que xurídicamente hai decretos, o sea, legalmente hai decretos que permiten que se producira o peche dos bancos marisqueiros. Outra cousa é que non interesara por X motivos. Falando das máscaras, vamos a ver, os PP é especialista en desviar a atención, vale? Entón aquí a atención é que ahora si chegan mal, o que teñen que facer os da cofradía é reclamar. Pero eu digo, o que haberá que facer é que quen as envía ten que controlar que chegue perfectamente o envío, vale? Entón ese o problema non é de quen as recibe, sino moitas veces tamén de quen as envía. Polo tanto, eu penso que deixémonos de facer demagoxias e eu penso que hai que ser concretos e actuar. E eu, como sou unha persona moi positiva, ou creo que nestes momentos tan complicados, porque a pandemia non acabou e o sector o sigue pasando mal, pois a mí me gusta sempre acabar de maneira optimista. E para acabar de maneira optimista, eu quero lembrar que unha das cousas que fixemos o BNG, Xabier máis eu, cando chegamos. A formar parte da corporación, pois foi ir a falar ca cofradía. Na cofradía daquel momento nos dixo pois moitos problemas que tiñan, que daquela eran problemas económicos que viñan dados pois pola situación e que despois se agravaron ca pandemia. Daquela nos comentaron que, por exemplo, non tiñan euros pois para comprar áridos, non? Para botar area, quero recordar que era nos bancos da Ribeiriña, ou que tampouco tiñan semente pois para sementar as playas como podían ser a dos Areos. E eu, como son moi optimista, pois ora quero acabar de maneira optimista e decir que este goberno, aquela hora, dende aquela hora formamos parte, aprobou unha axuda directa para a cofradía de 70.000 euros. E entón vamos a falar de datos, porque eu, que non son moi amiga moitas veces das redes sociais, pois alegroume ver nas redes sociais que a cofradía si mercara os áridos para o que era os bancos que lle facían falta e si tamén a semente. Polo cal, deixémonos de facer demagoxia, de facer intereses e falemos de datos. Pasamos entonces primeiro a votación da proposta de emenda que sería retirada do punto 3, 5 e 6. Votamos a proposta retirada por non actualidade destos puntos. Votos a favor. E a continuación votamos entonces a moción emendada con únicamente os puntos 1, 2 e 4. Votos a favor da moción? Votos en contra? E apróbase con 5 votos en contra. Bueno, teño que adaptarme, non? Ben. A ver. Pasamos ao punto número 4, que é a moción do Grupo Municipal do BNG relativa ao cuidado do medio ambiente. Ten a palabra o concelleiro Xavier Santos. Bueno, antes de nada, boas noites a todos e a todas. Esta é unha moción que presentamos no seu momento para o pleno do mes de setembro, se mal non lembro, e é unha moción na que recollemos pois unha serie de queixas pois da veciñanza en torno ao que é aos aspectos pois relacionados pois por un lado co medio ambiente e coa limpeza e dos contedores. Pois o que o BNG é un grupo político pois que estamos preocupados e concienciados e comprometidos pois que en sí pois co medio ambiente, e o que presentamos son unha serie de acordos. Non vou ler a moción porque así tamén abreviamos un pouco o asunto e que non se volva a atrasar máis mocións como estas. Entón, presentamos unha serie de acordos como a primeira, que o Goberno Municipal exixirá á empresa concesionaria da recollida e transporte dos residuos urbanos o cumprimento do contrato asinado no Concello da Pobra do Caramiñal e desenvolverá todas as accións precisas para que se execute esa exixencia. O segundo punto, pois, o Goberno Municipal revisará as zonas onde se precisan contedores de plástico bricks, é dicir, o que son os contedores amarelos, e a súa instalación onde sexa posible. E o terceiro acordo, pois, exixir do Goberno a realización de todas as actuacións aprobadas no Pleno da Corporación relativas á protección e cuidado do medio ambiente. Grazas. Grupo Socialista intervén. Entonces, o Partido Popular. Nada, nosotros vamos a votar a favor, estamos totalmente de acuerdo con todas los acuerdos que se proponen en la misma. Concelleira de Medio Ambiente. Hola, boas noites. Bueno, pois nós tamén compartimos ese interese porque todo o relativo a, bueno, a recollida de residuos e a todo o que ten relación co medio ambiente, pois que vaya o mellor posible, non? En canto a mellorar o servizo de Urbaser e a facelo cumplir o contrato, bueno, se levaron a cabo unhas reunións con Urbaser para mellorar pois esa periodicidade no que é a limpeza dos contedores e tamén no entorno dos contedores, que a veces arredor dos contedores pois a xente non é moi dilixente á hora de gardar o lixo, os residuos axeitadamente, non? Entón, bueno, se falou con Urbaser para mellorar este servizo e eu creo que xa se empeza a notar. En canto á limpeza de rúas, como está recollido no contrato co Concello, o fan dúas veces ao ano. E eso é o que está pois recollido no contrato, non? Dúas veces ao ano. Nese segundo contrato que se fixera xa en tempos do Partido Popular. Esperamos que todo vaya pois moito mellor e que a empresa Urbaser pois sea cada vez máis dilixente pois na limpeza de contenedores, na limpeza do entorno e que todos podamos disfrutar dun pobo máis limpo neste sentido. Esperamos que así sea, non? En canto á dotación dos contedores, pois, bueno, creo que estamos actualmente que estamos bastante ben en canto ao número de contedores, porque o ano pasado se adquiriron 100 contedores verdes, aínda hai algún dispoñible para ir repoñendo pois todos aqueles que se van deteriorando co uso e co paso do tempo. Tamén dispoñemos de 20 contedores amarelos e de 20 de papel. E a día de hoxe, o papel e o plástico, creo que as necesidades de contedores de papel e plástico está cuberto. No obstante, sempre se poden ir pois tamén deteriorando e facendo falta algo máis, e estaremos atentos pois a todas as necesidades que nos irán pois informando, pasando e para actuar en consecuencia, non? Tamén están solicitados dous novos contenedores de vidro. E, bueno, respecto ao que é a limpeza do río Morto, estamos moi satisfeitos de que xa o martes se empeza a limpar ese tramo canalizado, que é o que dá máis problemas ás casas cercanas, non? Coa posibilidade de chuvias, pois está bastante cheo de vexetación e por fin podemos acometer esta actuación. E, bueno, o tema do medio ambiente e dos servizos en canto a limpeza, contedores e todo o demais, sempre é mellorable e, bueno, nese sentido, pensamos que sempre poñemos o máximo interés en resolver todos estos asuntos. Nada máis. Polo tanto, claro, imos votar a favor. Bueno, concelleiro do BNG. Moitas gracias, señora concelleira. Mas, teño constancia das reunións coa empresa Urbaser e de que a ver si é certo. O que agardamos é pois que sí que fagan efectivos eses acordos que teñen no seu contrato, non no seu convenio. E tamén temos constancia, é dicir, da instalación de contedores dos amarelos e da renovación dos de residuos orgánicos, bueno, de algúns que se atopaban en mal estado. Ao igual que tamén temos constancia da limpeza do río Morto, polo que simplemente pois agardar a que se executen esas tarefas e máis nada, vale? Grazas. Algo máis? Yo solo quería, que antes no lo manifesté, pero recordaros o, bueno, manifestaros que realmente hay en ciertas zonas, ciertos contenedores donde no solo es un problema de limpieza, sino que hay una plaga de ratas, ¿eh? Que tengáis constancia de que no es solo mejorar la limpieza de los contenedores, sino que hay ciertos contenedores establecidos en ciertos sitios donde hay colonias de ratas, con lo que ya es un problema de salud pública. Yo entiendo que eso, las cosas a veces son difíciles y que nunca se podrá ser perfecto, pero hay cosas que, bueno, igual que, oye, entiendo que tenéis el río Morto, pero hay ríos que están en peores situaciones que el río Morto y en situación más peligrosa incluso medioambientalmente. No todo se ciñe al río Morto, que es importante, y oye, nosotros incluso lo hemos manifestado en alguna otra ocasión, pero creo que tenéis que incidir en mejorar esos aspectos, sobre todo los de temas de salubridad, que pueden ocasionar una plaga sanitaria. Ten a palabra a concelleira. Ben, non sei si son coñecedores de que as tarefas de derratización se levan a cabo de forma rutinaria todos os meses, un par de veces ao mes. Entón, como? Bueno, se fai todo o posible por erradicar ese tipo de plagas que sempre houbo e que parece ser que vai a seguir habendo. Desde o Concello sempre intentamos dar resposta a, bueno, cando nos chega algunha noticia sobre algún sitio complicado, pois actuar inmediatamente, pero xa de forma rutinaria se fai un par de veces ao mes e bueno, se está facendo sempre. Vale. E en canto á limpeza dos ríos, bueno, Augas de Galicia. é o que o organismo que ten a competencia de limpeza dos cauces fluviais. Entón o Concello, pois non sei a que tramo se refire, pero, bueno, unha cousa é o interese porque todo estea ben e que os veciños pois non sufran danos, e outra cousa é que as administracións pois fagan deixadez das súas responsabilidades, non? Entón, nese sentido, pois intentaremos facer o máximo posible pois no que lle corresponde ao Concello e a veces tamén no que non lle debería corresponder ao Concello. Entón, a máxima dilixencia tamén estaría ben en outros organismos públicos. Algo máis, señor Santos? Bueno, efectivamente, abundando un pouco no que decía a concelleira, fai anos que está prohibida a distribución indiscriminada de veleno para acabar coas pragas de ratas. Haino que facer sempre cando se detecten efectivamente e por denuncias veciñais. Veñen aquí ao Concello e nos informan de unha presencia excesiva e se actúa. Antes se facía unha distribución por todo o Concello que hoxe en día non está permitido, porque o uso de veleno pois ten outras consecuencias que non son desexables, non? E, bueno, o tramo tamén hai que decir que foi discutido con Aguas de Galicia si este tramo lle compete ao Concello ou lle compete a Aguas de Galicia, porque dentro do centro urbano é ao Concello quen lle compete e no solo do núcleo rural é a Aguas de Galicia. Nós consideramos que gran parte dese tramo non está dentro do centro urbano, pero ante a ausencia de resposta e o risco de inundación máis grave que existe no Concello é aí, e tampouco señalamos nós, sino que é a propia Xunta de Galicia e incluso a NASA, a que di que o lugar de maior risco de inundación é o contorno das Xunqueiras polo tanto é onde máis urxencia temos por actuar. Bueno, pasamos a votar a moción, votos a favor, e apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 5, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG relativo ao inicio do curso. Ten a palabra tamén o señor Santos. Vale, moi ben. A moción esta que xa foi presentada no seu momento, como ben di ao inicio do curso, é dicir, en setembro, pois vou a pasar á lectura da mesma. O protocolo de adaptación ao contexto da COVID-19 nos centros de ensino para o curso escolar 2021 foi elaborado e aprobado o 22 de xullo unilateralmente pola Consellería de Educación, a cal se negou a negociar as medidas previstas así como a proporcionar os recursos necesarios para a súa implantación. Este protocolo atende só a criterios económicos por riba da calidade educativa e as garantías sanitarias e deixa en man das equipas directivas, do profesorado, das AMPAs e dos concellos a responsabilidade da súa planificación e execución. No protocolo do 22 de xullo non se cumpren as regras de distanciamento persoal ou de aforamento recomendados pola Organización Mundial da Saúde, nin fai referencia á contratación de máis persoal docente nin non docente, imprescindíbel para reducir o número de alumnado por aula, o que é o mismo coñecido como a ratio. Non se recollen medidas específicas por o alumnado de necesidades educativas, nin se recolle ningunha medida que evite a fenda digital. Non hai medidas que garantan unha educación en igualdade de condicións no caso de ter que recorrer a modelos de educación a distancia, ben sexa de carácter temporal ou permanente, total ou parcial. Establécese neste protocolo unha distancia dun metro en vez de metro e medio, recomendados para os demais espazos, tanto interiores como exteriores, e o uso da máscara e xeles hidroalcohólicos. Despois das protestas de toda a comunidade educativa sen recibir resposta, e cando dende os centros traballaban arreo para desenvolver unhas medidas nas que nos acreditaban, perdón, nas que non acreditaban, o 31 de agosto a Xunta modifica tamén unilateralmente a distancia ao metro e medio en secundaria e bacharelato, o que obriga aos centros a empezar de novo, buscar solucións á falta de espazo, desfacerse de laboratorios, ximnasios e outros espazos, para habilitalos a novas aulas. Esta medida implicaba reducir ratios, facer desdobres e contratar profesorado, unha parte do reclamado pola comunidade educativa. Para o 16 e o perdón, para o 10 e o 16 de setembro, a comunidade educativa estaba convocada a unha folga que a Xunta trata de minimizar impoñendo uns servizos mínimos incompatibles co dereito á folga para extorsionar os resultados da mesma. Cando está todo estruturado e listo para a organización do novo curso, o 10 de setembro, novamente en solitario, a Xunta de Galiza pega unha volta de 180 graus despois da designación do novo conselleiro. Decide non contratar máis profesorado, volver a un metro de separación, colocar biombos entre o alumnado a cargo dos orzamentos dos propios centros educativos. Ademais, abre a porta ao bacharelato semipresencial, pese a non ter un plan de como desenvolvelo. Con todo isto, foi imposible o inicio do curso escolar na secundaria e o bacharelato nas datas previstas, Polo que tivo que adiarse a causa da improvisación da Xunta en todo momento. Ao mesmo tempo, no protocolo aprobado unilateralmente pola Xunta, esta fai recaer os sobrecustes das medidas extraordinarias en moitos ámbitos nas AMPAs, nos concellos, nos propios centros educativos, cando non teñen capacidade para facerlles fronte e son competencias exclusivas do propio goberno galego, ou que é o mesmo, a Consellería de Educación. Por estes motivos, o BNG propón ao Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. 1. Amosar o rexeitamento ao protocolo COVID-19 para o ensino aprobado pola Xunta de Galicia, así como apoiar as demandas da comunidade educativa nesta materia. 2. Exixir á Xunta de Galicia a elaboración e financiamento do Plan Extraordinario de Limpeza, mantemento e desinfección dos colexios deste concello, derivado da COVID-19, asumindo a totalidade do sobrecusto. 3. Apoiar as reivindicacións das asociacións de nais e pais, AMPA, abrindo con urxencia por parte da Xunta de Galicia un diálogo para resolver os problemas que está a presentar o resolvimento do Plan Madruga, dos comedores e das actividades extraescolares no curso 2021. 4. Emprazar a Xunta de Galiza a abrir un proceso de diálogo urxente coa comunidade educativa e a FEGAMP co obxectivo de resolver os problemas derivados do protocolo, elaborado de forma literal pola Xunta, para garantir o correcto inicio e funcionamento do curso escolar 2021. 5 e última, dar traslado do presente acordo á Xunta de Galiza, á FEGAMP e ás AMPAs que teñen implantación na nosa localidade. Moitas grazas. Ten a palabra o portavoz socialista. Ben, bueno, pois témonos que remontar un pouco aí a setembro. E, bueno, a verdade é que se foi derivando hacia o inicio do curso a tallar unha situación que se sabía que ía suceder. É dicir, en algún momento se pensou que tras o estado de alarma a pandemia iba a desaparecer. Porque, claro, durante todo o período estival non se estivo facendo nada. En Galicia non se estivo facendo nada. Entón, nos encontramos con un inicio de curso que estaba sin planificar e que quedou á deriva nas mans dos docentes, das AMPAs, das familias, con inicio de curso previo a unha folga, previo a uns servicios mínimos que se tiña que haber planificado de outra maneira. Entonces, os centros educativos aos centros educativos foron chegando instruccións cada día unhas diferentes e de maneira totalmente improvisada, non? Eso foi un pouco o que desencadenou toda unha situación de incertidumbre para as familias, para o profesorado, para os rapaces. Porque se a Xunta de Galicia fixese o seu traballo dende o primeiro momento, porque sabía o que viña, hubiéramos tido un resultado moi diferente e non un caos absoluto para todos. Por outro lado, se dende a Xunta non se destina un orzamento necesario para dotar os centros de máis profesores, é imposible, por moi grande que sean os centros, desdoblar os servicios, é imposible. A todo isto, quero darlle os parabéns desde aquí aos mestres e mestras e ás familias, ás AMPAs, porque gracias a eles, gracias aos equipos directivos dos colexios, que foron eles ao final os encargados de darlle para diante o curso comenzou e os nenos poden ir ao colexio a día de hoxe. Este curso é todo moi difícil, non? Porque no confinamento veuse que o aprendizaxe telemático non funciona, recaeu sobre as familias e non todas poden estar cos seus rapaces facendo o que tiñan que facer. E recaeu tamén nos docentes e non estábamos preparados. Pero seguimos sin estar preparados e non se preparou para seguir no novo curso, cando se coñecía perfectamente todos os problemas. O Partido Socialista chega a unha conclusión moi clara, que foi e segue sendo a falta de xestión do goberno da Xunta, falta de previsión e de organización. Que fixo a Xunta nos 6 meses que tivo para organizar o curso? Nada. E digo máis, desprezou o diálogo e o consenso coa comunidade educativa e negouse a reforzar os cadros docentes. Mentras outras comunidades autónomas deseñaban protocolos con distintos escenarios da evolución da pandemia e ampliación e ampliaban a súa contratación de profesores e as súas estratexias, a Xunta foi a non estar, o abandono, a improvisación absoluta e continua. Proba disto é que o comité de expertos neste eido reunirse por primeira vez co curso xa empezado. En que se gastaron os 93 millóns de euros do fondo COVID disposto polo Goberno de España e que Feijóo rexeitara que tivesen que ser destinados á mellora do sistema educativo? Que nos gustaría saber a donde foron. No Partido Socialista pensamos que, aunque xa vamos tarde, a Xunta pode rectificar e ten que afrontar o futuro con un novo estilo, con diálogo e cooperación. Temos o convencemento de que é máis importante que nunca o momento de apostar por unha educación pública de calidade para o alumnado galego neste curso e no vindeiro, porque creo que isto non vai rematar aquí. Que a Xunta deixe de escapar das súas competencias, que afronte a realidade e, se non sabe, que acuda ás propostas que lle fixeron os diferentes partidos políticos no Parlamento, porque dende o PSOE, o PSdeG, no Parlamento se presentaron un decálogo de propostas COVID para o inicio do curso escolar, pero que a Xunta non estivo disposto a escoitar. En vez de todo, de presentar propostas, de dialogar, de consensuar e de escoitar e de actuar, en vez de todo isto, a Xunta escondeuse nun titular que decía liberdade para os centros, cando eu máis ben diría deixar colgados os centros educativos. En fin, unha irresponsabilidade imperdoable dun goberno, o abandono absoluto de algo tan importante como é a educación e que tiña que ser prioritario para a Xunta de Galicia. Ten a palabra o Partido Popular. Buenas noches. Bueno, estáis remontándose a septiembre, porque esta moción ya era para el pleno de septiembre. Yo casi que me voy a remontar al de julio, en el que el concejal del bloque ya trajo otra moción igual que esta, que era para protestar sobre protocolo, y ahora volvemos a traer otra misma para protestar sobre protocolo y la vuelta a las aulas. Como bien le expliqué en aquel pleno, el protocolo no fue un protocolo elegido unilateralmente, sino que ustedes, cuando estaban sentados, se levantaron y no quisieron negociar nada, porque querían echar la culpa a la Xunta en caso de que saliera algo mal. No querían tener responsabilidad ninguna. Entonces se levantaron y no quisieron negociar. Después del estado de alarma, que los niños no volvieron a las aulas y seguimos con la docencia telemática, la Xunta sí estuvo trabajando. Quien estuvo trabajando fue el Gobierno central. En julio, la comunidad autónoma gallega fue la primera comunidad autónoma en presentar un protocolo. Ese protocolo que presentó se lo mandó al Gobierno central y luego el Gobierno central fue cuando adoptó. Si recuerdas, fue cuando dejaron las vacaciones y a finales de agosto hicieron una reunión los ministros de Sanidad y Educación y muchas recomendaciones de las que salían en el protocolo gallego los incluyeron. Mandaron un documento que era las instrucciones por las que se incorporaba la Declaración de Actuaciones Coordinadas en materia de salud pública que aprobadas por el Consejo Interterritorial del Sistema Nacional de Salud Pública. Debido a algunos cambios que había ahí, fue por lo que en septiembre hubo que publicar una actualización del protocolo al contexto COVID, porque las situaciones no son las mismas y hay que ir adaptándolas. Además, también hicieron un protocolo de prevención de la transmisión de la COVID en alumnado con necesidades educativas especiales. También se sacó a mayores un protocolo para prevención de la transmisión de COVID en los comedores de los centros educativos no universitarios, también en septiembre. Y debido a las peticiones de las AMPAs, en noviembre se sacó un protocolo para aumentar y para compaginar lo que ya decía el protocolo sobre las actividades extraescolares. Eran simplemente para ampliar las indicaciones ya recogidas en el protocolo, que ya existían, pero fue por requisito de las AMPAs. Respecto a los gastos, sí, la Consellería hizo PCRs a inicio de curso a 40.000 profesionales. Hizo un cribado. Además, también se contrataron profesores de refuerzo, en concreto, más de 2.000 profesionales, con el programa ARCO y con los desdobles. En Galicia ya éramos la primera comunidad autónoma que tiene menos, que los profesores tienen menos alumnos. Con la contratación de estos 2.000 profesionales nos situamos aún encima más. Este curso es el curso con más profesionales de la historia. Cuando se establecieron las medidas, desde la Consellería de Educación se dijo que lo primero que se iba a primar era la distancia del metro y medio entre los alumnos. Para ello había que vaciar las aulas en caso de que no diese tiempo, de que no cogiesen. Y una vez vaciadas, si no cogían, era cuando había que primar los desdobles. En todos os sitios onde había posibilidad de hacer desdobles y se solicitaron, se concedieron. Lo primero era la distancia, después eran los desdobles. En caso de que no hubiese el sitio posible para hacer desdobles, fue cuando se pusieron las mamparas. Y donde aún era imposible con las mamparas fue cuando se estableció por compaginar con la enseñanza semipresencial. A mí me consta en colegios barbanzanos que quisieron hacer desdobles y se les aceptaron. Habrá que pedir, porque tengo, el Instituto de la Cachada solicitó 13 profesores y se le concedieron 7. 7 porque no había más aulas donde desdoblar. Pero sí que se le concedieron. Al Instituto de Puebla solicitó 6 profesores y le llegaron 3. Pero, por ejemplo, en el Playa Barraña solicitaron 5 y les llegaron 5. Pero para ello justificaron que también iban a usar el salón de actos como una clase, que iban a renunciar a él, y también el laboratorio como otra clase. Por lo tanto, donde sí se justificaron, sí hubo desdobles. Puedo decirte, en el colegio de primaria, en Porto do Son, que es donde yo trabajo y sé cómo funciona, no sé cómo hicieron por aquí para justificarlo, pero sé que en el colegio de Porto do Son, teniendo ya el curso preparado, en septiembre tuvieron una nueva incorporación de un niño, llamaron a la Xunta y les hizo el desdoble porque se acaba de matricular a un niño. Por una matriculación. Claro. A ver, pues a ver, entonces, respeten a intervención, por favor. Entonces, sí hay desdobles. Respecto a las limpiezas de los centros, me gustaría decirles que hay un acuerdo con la FEGAMP en el que se estableció en ese acuerdo que la limpieza de los centros de primaria va a cargo de los concellos y los centros de secundaria va a cargo de la consellería. Por lo tanto, cada uno está cumpliendo con su parte. Y en los comedores, desde la Xunta se estableció un refuerzo para los comedores en los que tienen la gestión directa, ya se aplicó ese refuerzo, y donde no tiene la gestión directa se les cambió el contrato para que ejecutasen ese refuerzo. Después de todo, ahora que estamos a noviembre podemos evaluar los datos del inicio del curso, porque el tiempo pone a cada uno en su lugar, y ya que eres tan catastrofistas que iba a estar todo tan mal, podemos decir que en estos momentos, a día de hoy, que se pueden consultar los datos en la página de la Xunta, hay contagiados en estos momentos 1.147 personas de la comunidad educativa. Estamos hablando de una comunidad de entre alumnos, profesores y personal educativo, son 250.000 personas. Echando los cálculos me sale un 0,45%. Un 0,45% de contagiados. Entonces, tan mal parece que nos está haciendo. En estos momentos, el colegio es uno de los lugares más seguros y donde menos contagios se están produciendo. Muchas gracias. Ten a palabra a concelleira de Educación. Uf, Dios mío. Bueno, vamos a ver, máis alá de protocolos e máis alá de protocolos que van e veñen e cambian, eu remitiríame aos datos reales que temos, que todas as actividades que coñecemos fora da escola, actividades das AMPAs, actividades do Concello, actividades dos clubs deportivos, todos teñen unha ratio e unha disminución da súa ratio habitual por causa do COVID. E todos o están respetando. Logo, a comunidade educativa non entende que cando chegan á escola pois haxa 25 nenos por aula. Lóxicamente é bastante difícil de entender. Si un solo deses nenos chega contaxiado, pois hai 25 familias que se verán cun problema a bordo, que é 25 familias que teñen os seus nenos na casa e teñen que ter educación non presencial. Cando se podía diminuir a ratio, por lo menos nesta situación, xa que en situaciones de normalidade parece que nunca avanzamos nese terreo, non? Parece que sempre vamos a estar así, amontonados e con poucos medios, tanto materiais como personais, non? O certo é que temos 20, 24, 25 alumnos por aula e que non están nas mellores condicións. Como haxa un solo contaxio, 25 familias se van ver afectadas de golpe e porrazo. Todo eso sin ter a día de hoxe solucionada pois a educación telemática, porque a fenda digital está aí, non se fixo nada por subsanala, e se fará de forma precipitada cando se ocurre teñen que ir para casa, pois ao mellor, como se fixo no último trimestre do curso pasado, a conta dos colexios, dos medios dos colexios e Do propio Concello. Si é certo que ao instituto lle enviaron creo que 4 ou 5 kits a maiores dos que tiñan, pero en primaria nada de nada. E bueno, a fenda digital está aí, non todas as familias teñen conexión, non todas as familias teñen medios, non todas as familias teñen un ordenador por neno. Entón creo que o que deberían garantizar dende o goberno da Xunta é a educación presencial na medida do posible. Xa sabemos que é imposible garantizala ao 100%, pero sí se podía procurar que si chegara o momento de contaxios afectaran aos menos rapaces posibles e, polo tanto, ás menos familias posibles. A día de hoxe eso non é así. As aulas están cheas de nenos, como sempre. Pero é que, ademais, é bastante sangrante, porque nos últimos anos decreceu moitísimo a poboación escolar. Polo menos aquí na Pobra temos os datos de que houbo varias supresións ao longo destes últimos anos. É dicir, había unha plantilla de profesorado máis amplia fai uns anos que agora mesmo. Polo tanto, se podía gastar fai uns anos en profesorado e agora, pois coa política de supresións que se levou a cabo, pois estamos abocados a ter aulas cheas de nenos, porque donde había tres liñas estamos quedando con dúas liñas. E claro, esas dúas liñas están ateigadas de rapaces. Os grupos aumentaron o seu número. Mais alá de protocolos e de historias e de contos, eu me remito á realidade que coñezo. 24 e 25 alumnos por aula nas escolas. Non así nas outras actividades que están 6. E, bueno, quero felicitar aos equipos directivos e a todos os docentes en xeral polo gran esforzo que fixeron de organización, porque hai que sacarse o sombreiro cando ante unha situación tan nova e tan difícil vemos que sí, que facemos funcionar os centros educativos coa máxima seguridade para o alumnado na medida do posible. Todo eso supuso un gran esforzo, pero no personal dos colexios. E dende aquí, pois, quero felicitar a todos os equipos directivos e a todas as persoas implicadas en que isto fora así, da mellor maneira posible, non? Bueno, a limpeza, sí, a asumen os concellos, é verdade, pero nesta situación de COVID, no único que se fixo fincapé en aumentala, en facer todo o posible desde este terreo, foi na limpeza, porque non a paga a Xunta, a pagan os concellos. Entón, aí sí, moita limpeza, todo o día limpando. Me parece moi ben, pero claro, o asumen os concellos. E nada, eu pediría que isto nos sirva de aprendizaxe, de que nos sirva para valorar o que nos damos e o que nos dan desde o goberno da Xunta, que ten as competencias educativas e que seguiu criterios economicistas, pero, vamos, non é que fora bueno, deixadez, pode que fora deixadez, pero eu creo que non, que foi unha planificación ben pensada para aforrar os máximos cartos posibles e foi o que imperou, o criterio económico. Entón, unha vez que non garantizan pois unha ratio decente e unhas condicións decentes e que a día de hoxe pois non dotaron aos colexios, porque xa hai números e xa temos datos das familias que teñen necesidade de apoio e de axuda para subsanar esa fenda digital. Se a día de hoxe eso non se fixo, pois me pode falar vostede de todos os protocolos e da Barraña e de Praia Sardín e de todos os datos que vostede ten e que eu non teño descoñezo eses datos de outros centros. Pero o que sí podo decir é que a realidade que vemos no noso concello non é esa e que pouco me importa todo o que, bueno, se poda decir no sentido de a dilixencia da Xunta, porque o que nós palpamos non é eso, e o que as familias ven tampouco é eso, e creo que isto nos servirá para valorar pois hasta que punto os nosos nenos e as familias lle importan ao goberno da Xunta. E nada máis, estamos moi de acordo con esta moción, con todos os seus puntos, e nada, o que bueno, me chama moitísimo a atención é. Esas outras visións da realidade tan diferentes ao común dos mortales. Pero bueno, nada máis. Ben, vamos a ver. En primeiro lugar, dicirlle á voceira do Partido Popular que o BNG non trouxo esta moción ao pleno. Infórmese ben. Primeiro non a trouxemos nós. Vale? Ah. Sí? Bien. En segundo lugar, os que se levantaron e marcharon das negociacións, que non eran negociacións, foron os sindicatos. Todos, eh? Todos. Vale? Que máis? Estou de acordo coa voceira do PSdeG. Vamos a ver, pasaron 6 meses dende marzo, ou que é o mesmo, pois 180 días. 180, sí? Ata o comezo do curso. Pois moi ben. Dicirlle unha serie de cousas, vamos a ver. É que eu como mestre, eu non pasei ningunha PCR. Eu tampouco. Ningunha. O único que me fixeron foi un pinchazo nun dedo, nada máis. Iso mesmo, vale? Que máis? É que hai tantas cousas. Vamos a ver. Os concellos, claro que teñen que asumir a limpeza dos centros de primaria. Limpeza, non desinfección. Limpeza. Eso está nos acordos. Secundaria correspóndelle á Xunta de Galicia, o que é o mesmo a Consellería de Educación. Seguimos. Ben, chega o novo conselleiro, que eso sí que foi o que fixo Feijóo. Dan unha serie de bandazos, cambian unha conselleira por un conselleiro. Ben, voulle dicir o que supuxo a chegada do novo conselleiro antes do comezo das clases. Primeiro, descabezar a antigua cúpula da consellería. Debía ser que xa non lle valían. Dous, seguir unha política continuista. A carga económica segue o mesmo nos concellos, ampas, responsabilidade nas equipas directivas, profesorado e pais, etc. Adiamentos improvisados do comezo do curso en secundaria, sí? Comezo hoxe, no, comezo para a semana, comezo pasado, non se aclaraban. Entradas escalonadas cunha finalidade, evidentemente, que era moi clara, contrarrestar o impacto da folga. Imposicións duns servicios mínimos pois para desvirtuar os mecanismos de protesta e mobilizacións do profesorado. Pois ben, iso antes de comezar as clases. Unha vez que comezan as clases, fíxense que medidas toman. Díselle aos centros educativos de primaria e de infantil que agarden que para o 7 de setembro que van a recibir novas instruccións. Aínda estamos agardando por elas, sí? Ou siguen agardando por elas. En secundaria, en plazo de 2 semanas, é dicir, o mesmo 14 días, recibiron ata 3 instruccións diferentes. 3, eh? 3. Bien. Como se as equipas directivas pois non tiveran outra cousa máis que facer que andar pois modificando protocolos e demais, verdade? A contratación do profesorado pois non cumpre cos perfis solicitados. Eu nos centros nos que traballo solicitáronse 3 persoas, mandaron 2 e ningunha delas cumpría co perfil que se solicitou. Ningunha. Hai que dar a noraboa ao seu centro, porque solicitaron e mandaron, non? Que máis? Sí, os dos Arco. Sí, claro que chegou o profesorado a Arco, pero non é o suficiente a media xornada para cuarto, quinto e sexto de primaria. Os outros cursos nada, en primaria. E os de primeiro, segundo e terceiro, que pasa con eles? Non necesitan axuda? Seguimos. Despois, a distancia sigue sen respetarse. Eu, polo menos nos centros nos que eu traballo, non hai 1,5 metros entre mesa e mesa de alumnado. E hai titorías con 23 e 24 alumnos na que a súa propia titora tivo que sacar a súa mesa fora da aula para poder manter mínimamente a distancia entre uns e outros. Entón non houbo tales desdobres. Houbo en secundaria, sí, contratación a maiores, pero da mitade do que se solicitaba, como vostede subliñou antes. Sí, tratan colocando as mamparas a conta de quen? Dos de sempre, dos propios centros educativos. Despois, a educación semipresencial, cando non se garante a conectividade en toda Galiza. Pois moi ben, como nos conectamos? Cos walkie-talkies. E despois tamén é inxusto que nun mesmo concello haxa centros que teñan dereito a recibir clases semipresenciais e outros presenciais. Eso supón unha serie de desequilibrio, sobre todo con respecto ao alumnado de segundo de bacharelato, o día que teñen que facer as probas de acceso á universidade. Porque lembremos que non é o mesmo a semipresencialidade que a presencialidade. Eso témolo clarísimo. Polo menos os que nos dedicamos a este mundo. E os pais e o alumnado seguramente tamén o sabe. Despois, o servicio de transportes comézanlle, é dicir, entréganlle unhas instruccións, sabe que día? O día 21 de setembro pola tarde. 21. Sabe que día comezaron as clases? Sabe, non? O día 10. É dicir, cando chegaron as instruccións son 12 días despois, cando xa levaban 12 días metendo rapaces e rapazas nos seus autobuses, sí? Sin garantir que foran seguros, porque hai que lembrar que hai concellos, como un que temos aí ao lado, no que o transporte, pois, empréganse as liñas regulares do autobús pois para de transporte público. Tendo que baixar nunha rotonda, ir camiñando ata a seguinte rotonda para montarse noutro autobús. E entre viaxe e viaxe, quen garantiza que se desinfecte o autocar? Quen o garantiza? Quen o controla? De feito, tivemos casos de dun neno que se quedou dormido no autobús e atopáronlo dalí a non sei cantas. Eso porque estaba desinfectado, verdad que sí? Moi ben. En relación co alumnado de necesidades educativas, mire, os equipos de orientación específico recibimos nos centros unhas instruccións a semana pasada, de que, pois, polo que se interpreta, que van vir si é que veñen cando lles pete. É dicir, cando lles veñan gana. Así de claro. Si non, non ten o documento, fágase con el. Porque dá moitísima gracia, sobre todo aos pais dese alumnado e ao profesorado. Despois, sabe cando sacaron o protocolo de alumnado con necesidades educativas? Sabe cando? Dígolle agora. O día 22 de setembro. Comezaron as clases o día 10. Non tiveron tempo a facelo tampouco. Ten que ir matando, señor Maceiro. Sí, xa remato agora. É que a lista é longa. Vale. Ben, pero ten aínda o turno do final. Bueno, como vemos, é dicir, así é a maneira que teñen vostedes pois, de tratar ou chamarlle integración, inclusión e diversidade. Despois, por exemplo, auxiliares de conversa incorpóranse hai 2 semanas aos centros educativos, hai 2 semanas, cando deberían incorporarse o día 1 de novembro, sí. Incorpóranse 2 semanas máis tarde e logo non poden itinerar, teñen que estar 4 meses seguidos no mismo centro e os outros 4 no outro centro, porque como ben sabemos son compartidos. E os que temos que itinerar duns centros a outros non pasa nada. Ben, é dicir, é que hai unha serie de irregularidades, de contrariedades. Despois, temos alumnado nun mesmo centro, temos nunha mesma clase, temos alumnado confinado, outros sin confinar, ou titores confinados, outros titores sin confinar, todos van ao mesmo centro de saúde, a uns danlle 4 días, outros 10 días, e outros 14, e outros 16 de baixa. Eu non o entendo, de verdade. E todos no mesmo centro de saúde. Bueno, pois, por se fora pouco, a día de hoxe, a última foi hoxe pola mañá. Resulta que dende a consellería mándanlle un documento no que teñen que cubrir 2 veces ao día os propios equipos directivas para enviarlle á consellería de si teñen casos ou non, todos os días, 2 veces ao día. Pois moi ben. É dicir, parece que estamos nunha situación que un tanto surrealista, e isto é o que se chama boa xestión. Moitas grazas. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. No, perdón, do Grupo Socialista. Vamos a ver. Oxalá, de verdad, me pudese sentar aquí e máis alá das nosas siglas políticas lle pudera decir que felicitamos a política que fai o señor Feijóo con educación. Oxalá, porque o faría realmente. Pero que si vostede nos conta que todo vai ben e que agora xa pasou tempo e que agora xa temos datos, eu lle pregunto, a conta de quen foi ben? A conta do traballo de quen vai ben todo? A conta dos docentes, a conta dos concellos e a conta das familias, porque a conta do goberno da Xunta non vai ben, porque non está facendo nada. E é verdad o que dixo o concelleiro do BNG, que o concello ten a obriga da limpeza Do centro educativo, pero non ten a obriga da desinfección, porque a desinfección é por unha enfermidade que a competencia ten sanidade e a ten a Xunta de Galicia, non o Concello. Aínda así, os concellos, todos os concellos de Galicia estamos asumindo ese custe e gracias a esa desinfección e a eses protocolos feitos polos colexios, polos profesores e profesoras, está funcionando todo bastante ben. Como di a concelleira de Nos Pobra, deixémonos de protocolos e de historias e de moitos números que di de que hai moitos protocolos. E cando se levantaron os sindicatos de esas negociacións que vostedes lle queren chamar negociacións, sería por algo, porque é ben raro que se levantaran todos. Eu creo que igual vivimos en lugares diferentes, porque eu como nai vexo outra realidad moi diferente na educación que a que vostede nos está falando aquí. No colexio onde vai a miña filla non hai nin mamparas, non se fixeron nin PCRs, hai 25 alumnos na mesma clase, en fin, todo o que vostede nomeou na súa primeira intervención, eu, como nai, non o estou vendo. Queda moito traballo. Eu espero que desto, eu digo mismo un pouco que Geno e que, de verdad, espero que aprendamos un pouquiño a lección do que foi este inicio de curso, porque creo que isto aínda vai quedar con nós unha temporada. A educación e a sanidade son dous pilares fundamentales, e pensamos e creemos que é necesario que, e de verdad que xa non é un botar na cara, pero é que necesitamos que a Xunta de Galicia asuma as súas competencias, esté aí, escoite os demais partidos políticos e que entre todos nos saquen adiante en estes dous dereitos tan necesarios na nosa sociedade. De verdad que ojalá podamos vir aquí e che poda decir pois parabéns porque o fixestedes ben, pero por o de agora os parabéns son para outras persoas que están traballando moitísimo para que os nosos nenos e nenas estén podendo asistir ao curso escolar. Nada máis por ahora. Partido Popular. Vale. Vamos a ver. Ya dije desde el principio que la limpieza mediante el convenio de la FEGAMP la asumían los concellos, lo de los colegios de primaria y los de secundaria que están asumidos por la Consellería de Educación. No sé cuál fue la parte que no se entendió. Quedó clarísimo que fuera ahí, que dijera, no va todo el peso a los concellos. A los concellos va a los de los colegios de primaria, los de los colegios de secundaria va a la Consellería de Educación. El protocolo de limpieza viene impuesto desde el Gobierno central. Entonces, ¿qué quieres que haga? ¿Que saque un decreto el Gobierno de Galicia diciendo que no, que se va a hacer la mitad? Habrá que seguir las indicaciones que mandaron también desde el Gobierno central. Eso respecto a la limpieza. Por los test, vale, no fueron PCRs, fueron test serológicos. La prueba serológica, cuando te la hacen, te pinchan el dedo, sale si tienes anticuerpos, si pasaste la enfermedad o si la estás pasando. Ya sale de los dos. El PCR solo te dice si la tienes en el momento. Entonces, a todo el mundo que haciendo la prueba serológica le sale, luego te hacen el PCR. Pero si en la serológica ya te da que no, ¿para qué quieres hacer otra? Pero sí se le hizo esa prueba a la mayoría de los docentes, por lo menos a 40.000 que quisieron hacer. El que no quiso hacerla no era obligatoria. El aprendizaje telemático que no funciona. No funcionó cuando nos cogió, como nos cogió cuando fue el estado de alarma. Pero ahora ya hay establecido un plan de enseñanza no presencial. Están funcionando en todos los colegios, o deberían de estar funcionando, el aula virtual. Está habiendo cursos para formar al profesorado. Hubo que comunicar todos los alumnos que no tenían recursos en casa, que no tenían disponibilidad, para, en caso de que se cierren, que puedan disponer de ellos, que se les va a dar. Las distancias, que yo sepa, se están cubriendo. Yo no creo que tengamos nosotros una inspectora diferente en nuestra zona que sea maravillosa y que en el resto tenéis unos inspectores que no os dan los profesores que pedís. No sé, es que no lo acabo de entender. ¿Cómo puede ser tan diferente estando aquí en el concello de al lado? Sobre todo porque los inspectores cambiaron en enero de este año. Y hasta este año seguíais también siendo, teníais una inspectora malísima, tampoco nunca os daba nada. Pues da la casualidad que justo la que nos vino para nosotros es la que teníais vosotros antes. Entonces, no sé, a lo mejor era mala aquí y ahora resulta que se volvió buena. Con respecto a lo del transporte, que dices que llegaron las indicaciones el 21 de septiembre. En mi colegio, Desde el día 1 que llegaron los niños, con un protocolo clarísimo de transporte, que sabíamos de sobra que tenían que sentar todos cada uno en su sitio, que no podían mezclarse, que no podían cambiarlo, que los autobuses de repente este año tenían que entrar dentro del recinto escolar, que hasta ahora nunca entraran. Nosotros tenemos el protocolo desde el primer día. Yo no sé cómo puede ser que vosotros no lo tengáis, pero te puedo asegurar que lo tenemos. También dices que el protocolo de educación especial también llegó tarde. Hombre, pues mira, yo tengo aquí una copia, versión 16/9. 16/9, me lo pone aquí. Es que acabo de mirarlo. A ver si es que tengo yo los protocolos y a vosotros os llegan. Y no es que me los mandaran, que simplemente me molesté en imprimirlo. Que no sabía, y ya lo traía para septiembre. ¿Qué? Unha cousa é a impresión e outra é a edición. No, versión del 16 de septiembre. Pero, y que te digo, que ya lo traía para septiembre. Para el pleno de septiembre. Que los tengo fotocopiados. Ya para el pleno de septiembre. Por eso que estamos hablando que yo no sé cómo es que los niños resulta que en clase con 1,5 metros de distancia se contagian, tenemos que separarnos más. En cambio, luego viene la celebración de Halloween y los juntamos todos para la foto y no pasa nada. Ahí no se contagian, solo se contagian para dar clase. Lo de levantarse de la mesa, sí, fue el sindicato, pero es que el sindicato del CIGA, la CIGA es vuestro sindicato. Como quien dice, sois vosotros. Bueno, ya, bueno, es del bloque. Es del bloque. Pero eso non é certo. Bueno, a ver, non estamos non é hablando, por favor. No, por favor, entonces estamos a ver, hablando. Sí, pero bueno, eso non é certo de ningunha maneira, señor Olveira. ¿Qué pero tal bueno, sí. si puedo usar mi turno? Vale, estábamos hablando que se están levantando de la mesa para no hablar de un protocolo. Están demandando diálogo y a la vez convocando huelgas. Una huelga que menos mal que tuvo un seguimiento muy escaso, porque la mayoría de los profesores son razonables y no entienden dejar a los niños el primer día del colegio. Es que no es normal poner una huelga el primer día y dejar abandonados, sobre todo niños que aún nunca fueron a ese colegio, niños que llegan nuevos y que no saben por dónde tienen que ir y tampoco tienen a los profesores. Pero no solo se levantaron en la mesa de protocolos, sino también se levantaron por la mesa por el pacto demográfico o también en la comisión por la sanidad. Que esa es la postura del bloque. No, en la mesa por el pacto demográfico y por la comisión de la sanidad tampoco. Si es la postura que están haciendo seguido, que se está levantando, la posición del PP es una posición responsable de consenso, buscando siempre diálogo real y diálogo reproductivo. Estamos buscando consenso seguido y la posición del bloque es siempre vilipendiar de forma continuada al gobierno de la Xunta de Galicia. Ojalá tuviesen con el gobierno de Galicia el 10% de generosidad que tienen con el gobierno de España. Están hablando seguido de desastre cuando en Galicia tenemos de las mejores cifras de contagiados, las mejores cifras de ocupación de camas hospitalarias y camas UCI, las mejores cifras de educación y las mejores cifras, o de las mejores cifras de las comunidades en gestión de la pandemia. Esos son todos los datos epidemiológicos que les puedo decir, porque los de educación ya se los dije. Somos de los mejores, debe de ser que nos sale todo de chiripa, porque hacemos todo muy mal. Pero los datos son buenos por chorra. Igual es por eso. Acabo diciéndole que es deber de la Consellería de Cultura, Educación y Universidad tomar las medidas necesarias, y a veces tienen que ser extraordinarias y urgentes, para que posibiliten una acción rápida y organizada y de máxima calidad y en tiempo real, siendo efectiva con las autoridades sanitarias para evitar que esta crisis sanitaria se convierta en una crisis educativa. Y a la vista de cómo lo estamos haciendo, claramente lo estamos consiguiendo. Muchas gracias. Concelleira de Educación, ten a palabra. Bueno, eu non vou a reiterar máis sobre o que dixen, simplemente desexar que no futuro que medre ese interés polos nenos, polos xóvenes, de darlle unha boa educación, de darlle as condicións sanitarias, pero tamén educativas esenciais e actualizadas para os tempos que estamos vivindo, non? Entón, desde aquí, pois nada, na miña opinión, na nosa opinión, as ratios que hai actualmente non son para nada favorables a esa educación, nin a mellorar a educación, nin a mellorar o estado sanitario. Entón, bueno, ese velo todo ben, pois desde o seu punto de vista, pois non sei se é normal. Desde o meu punto de vista é non querer ver a realidade. Espero que a sociedade valore todo isto. con calma no momento que teña que valoralo, que faga unha valoración e nada máis, e cada un pois sacará as súas conclusións. Eu xa as teño sacadas. Señor Santos, peche o turno, por favor. Vale, moi ben, vou ser breve. Vamos a ver, eu creo que señora voceira do Partido Popular ten unha confusión conceptual, porque confunde limpeza con desinfección. Eu creo que falei claro antes na miña intervención. Confunde sindicatos con partidos políticos. E sabe quenes foron os sindicatos que se levantaron das mesas de negociación? O CIGA, certo, o Stega, o CSIF, Comisións Obreiras, UGT, sí, entre outros. Unha cousa é cando se edita un protocolo e outra cousa é cando se lle envía aos centros ou se colga da páxina da propia consellería. O 16 de setembro é a data de edición, pero a de publicación foi o 22 de setembro, vale? Teño clarísimo, porque eu fun o que tiven que desenvolver ese protocolo no meu centro. Sí? Entón, simplemente para rematar, voulle dicir que, mire, que isto parece o guión dunha película de Berlanga, pero con tintes dramáticos pola situación que estamos a padecer, vale? Entón, o que me vou a tomar é unha licencia do ingenioso fidalgo Don Quixote, na que o bachaler Sansón Carrasco lle di a Sancho que nunca as segundas partes foron boas en relación co conselleiro, vale? Dende o BNG o que agardamos é pois que se cumpran pois todas a, que se acorde, que se negocie, que nos sentemos toda a comunidade educativa, sí, para levar este barco a bo porto. Sí. Non é que non queiramos, é que non negociades. Entón, o único que quero é agradecerlle, darlle as grazas a toda a comunidade educativa polo seu esforzo, vale? máis nada, boas noites. Moi ben, procedemos á votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. E apróbase con 5 votos en contra. Pasamos ao punto 6 do orden do día, que é unha moción do Grupo Municipal do PP relativa á inclusión no inventario de camiños dun camiño entre a Cruz de Pedra e a Estrada de Lesón. Bueno, es una moción a instancia de los vecinos que en su momento presentaron un escrito en marzo del 2016 manifestando que eran conocedores de la existencia de un camino público entre Cruz de Pedra y la Estrada de Lesón, camino que ha desaparecido y que reclaman su inclusión en el inventario municipal de caminos del Concello, para lo que adjuntaron, aparte de las firmas donde ratificaban su testimonio de la existencia, antiguos planos del catastro que atestiguaban esa misma existencia. Como nos manifiestan o nos manifestaron en su momento, no han tenido contestación por parte de la alcaldía ese requerimiento realizado en marzo del 2016 y por eso nosotros proponemos que por parte de los servicios jurídicos y urbanísticos del ayuntamiento se recoja la documentación y los testimonios necesarios y precisos para atestiguar si realmente eso es cierto y que a raíz de ello, si es cierto, se incluya con la mayor y de forma inmediata dicho camino en el inventario municipal, porque lo que nosotros al menos hemos recabado determina que el camino existe y que hoy por hoy pues no es municipal. Ben, o voto do grupo do goberno vai a ser contrario, non por no contido da moción, sino por pois o fondo, digamos. Hai un inventario de camiños que se truxo varias veces a súa aprobación ao pleno. Hai un protocolo ante todas as enmendas que se presentan, alegacións que se presentan ao mismo inventario de camiños, que, como sabe, pois, hai unha empresa contratada, unha empresa externa que nos fai unha valoración, un estudio de alegación, aínda que despois, por suposto, ten que pasar tamén a supervisión do técnico urbanístico e do secretario do Concello, e despois, finalmente, a do pleno, que é quen decide que alegacións se aceptan e cales non, en base a esa proposta que se fai. Esta xa se truxo ao pleno, precisamente, e non foi aprobada en pleno. Por eso non foi contestada nin favorable nin desfavorablemente, porque nese pleno o que se traían eran todas as alegacións, unhas contestadas favorablemente e outras non. Non se lle pudo dar continuidade. É certo que este camiño existe no catastro antiguo, é certo que se podería aceptar a súa inclusión como camiño público, como tamén é certo que donde desapareceu foi no plan xeral aprobado polo Partido Popular. É aí donde desaparece o camiño como tal. Polo tanto, a situación ahora é un pouco complexa, como todo o tema do inventario de camiños, porque é moi, moi complicado. Todo, Eu diría que prácticamente todos os días lle dedicamos tempo e esforzo ao asunto da titularidade dos camiños. En todo caso, traeremos de novo ao pleno o inventario e esperemos resolver a información para poder acceder a esta alegación concretamente e ver a argumentación que presenta a empresa e que, si consideramos favorable, pois se incluirá, aínda que, xa digo, dentro do plan xeral non está. Aí se prevé pois unha rúa con unha forma determinada, unha zona de residencial e de vivenda residencial e, polo tanto, o camiño no plan xeral tal como está aprobado desaparecería. Ten a palabra. Bueno, nosotros seguimos entendiendo que aunque no aparezca en el plan xeral, todos los documentos son susceptibles de tener errores, lagunas o incluso otro tipo de dispendias, y creemos que si realmente existen los testimonios de los vecinos, existe el documento de catastro antiguo que acredita la existencia del camino, existía el compromiso cuando se aprobó ese inventario de caminos que vino varias veces al pleno, donde tuvimos discrepancias sobre el mismo, donde usted se comprometía a que cada año, el primer trimestre de cada año, se harían las revisiones correspondientes para actualizarlo, modificarlo y mejorarlo, cosa que no ha ocurrido nunca. Pero bueno, yo sigo entendiendo que lo mínimo que tiene que hacer la administración es contestar a los vecinos cuando desde marzo del 2016 han presentado una inquietud sobre un terreno que entienden que es municipal y que nadie le ha contestado de ninguna manera. Pues habrá que esperar a que la empresa que se contrate tenga las alegaciones, aunque nosotros lo que requerimos es que los servicios urbanísticos y jurídicos del ayuntamiento lo realicen. No creo que sea algo tan complejo y complicado escuchar a los vecinos que testimoniarán por su edad la realidad de una titularidad pública y documentada con un catastro antiguo, pero bueno, el procedimiento ustedes sabrán el que tienen que hacer. Nosotros lo que proponemos es que se haga con la mayor diligencia posible y que se conteste a los vecinos a esa inquietud que tienen. E que o procedimento precisamente era eso, ir avanzando no inventario de camiños, mellorando, nunca se vai a, bueno, nunca, nos vindeiros anos non se vai a acadar o inventario total, porque hai cantidad de contradiccións entre escrituras, entre catastro, entre distintas realidades que son moi difíciles de cuadrar, cambios drásticos que se deron anos despois do catastro antigo. Nos deixamos de traelo porque era un traballo que non rendía, evidentemente. Si nos esforzamos en facer ese traballo, esta alegación estaba respondida nese pleno, se presentaba, e non se aprobaba ese traballo, pois deixamos de facelo, evidentemente, porque non estamos aquí para traballar para non conseguir froito algún. Agora volveremos a que temos certa estabilidade, bueno, temos estabilidade no goberno, volveremos a traelo e esperamos resolver este e moitas outras alegacións que se presentaron dende aquela, porque se presentan, cada certo tempo se presentan máis. Nada máis, simplemente non facer unha diferenciación exclusiva con un camiño con respecto a todos outros, a todos moitos outros que hai, que ademais lle direi unha cousa, neste caso polo de agora non hai un conflito grave de pois eso, de que se quere edificar na parcela ou xa este unha vivenda edificada e non podan acceder os propietarios. Por ahora non se chegou a esa situación. Hai outros que sí que están en unha situación de maior gravidade, digamos, e que convén resolver máis. E sí é certo que, claro, o inventario de camiños precisamente para eso, para recoller os camiños e despois volcalos no plan xeral. É dicir, que non existan incoherencias entre un e outro. Pero tamén é certo que dentro do centro urbano se prevé a desaparición de camiños e se establecen uns novos. Polo tanto, dentro do centro urbano, si o que se prevía era que desaparecera, porque o mellor, e tampouco vou dicir que estivera mal, pero realmente era como estaba no plan xeral. É un camiño que tampouco ven non aporta, a súa alternativa non é moi complicada, digamos. Pero bueno, en todo caso, a alegación da empresa que o que di é que sí existía no seu día, sí que ten recoñecemento, debe ser recoñecido como público a día de hoxe. No momento que se desenvolvera o plan, pois ou ben se modifica o plan tal como está hoxe en día, ou se non desaparecería. Pero bueno, ten a palabra. Entiendo que los criterios se habrán sido los que sean en su momento, pero también creo entender y creo que es lógico y normal que un requerimiento de información por parte de unos vecinos realizado en marzo del 2016, que 4 años y medio después no tenga respuesta ninguna, pues no es, creo yo, la forma diligente de resolver o tratar los problemas que atañen a nuestro municipio y que algunos vecinos tienen inquietud por ellos, cuando al final lo que están tratando de defender es el patrimonio público de todos. Puedo coincidir que por el camino puede ser más o menos Preciso, ¿no? No sé si tendremos que esperar entonces a que realmente haya un proceso urbanístico en la zona, entonces el problema sea más grave, pero creo que las cosas tienen que llevar una diligencia lo suficientemente rápidas, siendo conscientes de la lentitud en muchos aspectos de la administración. Es usted el que se comprometió cada trimestre, cada primer año del trimestre, se comprometieron ustedes libremente. Yo, que después, oiga, claro, después siempre pasan todas las cosas y parece que la culpa es de los demás. Pero sí que creo que lo que deben hacer es contestar a los vecinos con la suficiente diligencia. Y 4 años y medio después no haber tenido respuesta, pues oiga, y si tienen que traer la delegación, tráiganla, y piden el informe que quieran, no sé si externo, interno, tampoco es tan complejo pedir un informe, es decir, recabar testimonios de un camino público, y después ya habrá que decidir si incluso siendo público a lo mejor interesa o no la permuta, la sustitución o el cambio. Pero lo que habrá es que dar respuesta y resolución a una incidencia y una inquietud de los vecinos de hace 4 años y medio. No caso, eu si me reunín con varios veciños afectados e tiven a oportunidade de explicarlle o que acontecía, menos precisamente o que presentou a alegación, porque tampouco solicitou reunión nin cita, simplemente presentou a alegación e non se lle respondeu a ninguén, tampouco iba a haber esa diferenciación con el. Sí. No, falei con pois co presidente da Comunidade de Montes de Santa Cruz e falei a parcela anexa, que é unha das afectadas, e falei con a xente que tiña que falar. Pasamos á votación. Votos a favor da moción, votos en contra. Non se aproba a moción e facemos un receso de 5 minutos. Catro mocións quedan. Sí, probando. Ben, vamos a continuar. Tamén dicirles que estamos preparando uns certificados por como vamos a superar previsiblemente as 11 da noite. Inda que... Que? Non é necesario. Sí, tamén o pensamos, pero por si acaso preparamos aí. Puedes tener la convocatoria y no haber ido, ¿eh? A ver. Non, bueno, están feitos, non ten problema. No. Interpretar, eh? Tiña razón. Con la convocatoria debería valer. No sobra tampouco. Ben, continuamos entonces moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á falta de dilixencia por parte do Concello nas xestións precisas para instar o desbroce de limpeza das fincas. Ten a palabra o portavoz. Bueno, la moción viene a cuento de que realmente hay vecinos que están presentando escritos para el desbroce y la limpieza por temas tanto de seguridad como sanitarios de las fincas aledañas a las suyas, y esas solicitudes al final pues parece que no tienen la respuesta ni lo diligentemente rápida que debían, ni siquiera resuelven el problema. O sea, son varios los casos a los que nosotros nos han llegado los escritos y que además, como ya ha pasado más de un año de que se presentó una moción por parte del Partido Popular para adherirse al convenio de la Xunta en la limpieza de las fincas, que podía ser uno de los instrumentos que sirviera para que aquellos que tienen que limpiar las suyas realmente el coste fuera más asequible y asumible y fueran lo suficientemente responsables para realizar aquello a lo que están obligados, lo que traemos es una moción en donde lo que instamos es que se adopten las medidas precisas para que se agilicen los plazos en los trámites, estableciendo un máximo de 60 días desde la solicitud para que se dé contestación a los vecinos, se le conteste a los linderos que incumplen en su deber y obligación de mantenimiento de sus fincas y sus parcelas, y si no se aplique la ley que establece que realmente es el concello que lo hace y con la repercusión económica para ellos. Y que de una vez por todas, después de un año, nos adhiramos de una forma inmediata al convenio establecido con la Xunta de Galicia para abaratar las costes de la limpieza de esas fincas y que el tema económico no sea el motivo para que muchas de ellas presenten el estado de abandono, de dejadez y sobre todo con el riesgo tanto de incendios como sanitario que ello implica. Partido Socialista, o BNG, concelleira de Medio Ambiente. Boas noites de novo. Sí, é certo que o trámite para resolver estes problemas leva un retraso, non? Vamos a ver, nos anos anteriores se presentaron en torno a entre 80 e 100 expedientes, e cada expediente leva aparellados, pois, por término medio, tres parcelas. Esto supón un inxente traballo e bueno, o problema realmente está na limitación de recursos, de horas de traballo, de persoal que desenvolva este traballo. Actualmente este traballo está facendo pois unha traballadora do Concello, unha traballadora que lle pon toda a atención que pode, porque atende isto e moitas outras cousas máis. Entón, estamos valorando que a necesidade de que, bueno, dispoñer de máis recursos personais para acometer esta tarefa, non? De, bueno, de axilizar un pouco estes trámites e subsanar na medida do posible pois este retraso que nos molesta a todos e a todas. A verdad que é un inxente traballo, que unha traballadora pois é insuficiente, pero os recursos de traballadores tampouco é fácil ás veces pois dispoñer deles. Esperemos que resolvamos esta falta de recursos na maior brevedade posible para, bueno, axilizar todos estes trámites. Bueno, en canto ao convenio con Seaga, a cesión ao convenio fíxose o ano pasado, no 2019. Ao longo deste ano 2020, pois se revisaron os planos e se contestaron as preguntas feitas desde o Concello por parte da Xunta e estuveron en exposición pública. É preceptivo, non é obligatorio, pero se considerou a oportunidade de facer exposición pública e se cumpliu o plazo a mediados deste mes de novembro. O seguinte paso é que a Xunta nos envíe un informe preceptivo e vinculante conforme revisamos e estamos de acordo co plan. Cando recibamos o informe e o plan firmado polos técnicos, pois hai que aprobalo no Concello e volverlo a remitir á Xunta. E estamos en ese paso. E, bueno, penso que pronto estará todo concluído. E, bueno, logo hai outros pasos a dar, por exemplo, para que as franxas secundarias delimitadas no plan pasen a ter consideración de parroquias priorizadas, digamos, tenno que considerar así unha comisión da Xunta, e o fai valorando pois bueno, a historia de incendios forestais da zona ou os elementos que propician pois este tipo de incendios, non? Entón, bueno, estamos aí, nese paso. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Yo creo que estar ahí está muy bien. La intención es muy buena, pero las realidades son las que son. Vecinos que hace 2 años han solicitado que por seguridad de sus viviendas se desbroce o se comunique a los linderos, a los que se le comunique que es difícil localizarlos, que él se encarga de localizarlos, de presentar el listado de los vecinos que son, y aún así no se consigue nada y ni se le contesta. Porque mire, yo entiendo que las cosas son lentas, que a veces los medios son escasos y que sobrepasan las voluntades. Pero lo que también es cierto es que a la gente hay que contestarle. Entonces yo solo los apremio que realmente hagan aquello que dicen, que sean diligentes, sean buenos, sean eficientes y sobre todo, oye, salvaguarden la propiedad de las personas, porque aquel que ve que sus fincas y su propiedad y su casa está invadida por la maleza de los demás y que incluso tiene problemas de plagas de ratas y demás, pues entenderá que probablemente no esté ni tranquilo, ni cómodo, ni sosegado con la respuesta de que estamos en ello y queremos poner los medios. La administración tiene que cumplir igual que tiene que cumplir los vecinos y los contribuyentes con ella. Está muy bien poner plazos a los demás para que se cumplan y sean exigentes con ellos e incluso muchas veces no condescendientes, pero se puede pedir que después se sea generosos con la incapacidad o la falta de diligencia o los retrasos en los trámites administrativos que son obligación de la otra parte. Por eso, oiga, nosotros por eso estamos a que queremos que un plazo prudente de 60 días sea suficiente para que la gente le contesten, al menos le contesten. Y después ya, si en la contestación ustedes entienden que no son capaces o no han sido tal o no son o les faltan medios, pues díganselo a los vecinos. Pero al menos contéstenle. No es tan complicado contestar a las cosas ni a las personas. Creo que es lo mínimo que hay que exigir a la administración y sobre todo una administración próxima donde los problemas de los vecinos, para cada uno el suyo, seguro que es muy importante y muy trascendental. Y en cuanto a lo del convenio, yo creo que tienen que ser ustedes, oye, todos sabemos lo del tema de administrativo, pero que un año después estemos así, pues oiga, no sé, yo creo que hay que ser más diligentes, no es otra cosa, y por eso instamos a que sean en ambos casos diligentes y sean eficientes. Algo máis que engadir, concelleira? Bueno, pois non lle podo decir nada máis que a intención deste goberno é subsanar esa deficiente disponibilidade de recursos para pois, dedicarlle todas as horas necesarias e poñer ao día este retraso na resolución dos expedientes. Bueno, estamos estudiando esta cuestión de poñer máis persoal porque co que hai bueno, pois non dá para todo. Entón, bueno, pensamos que se vai resolver pronto e nada, pois o do convenio sigue unha serie de pasos, de plazos e nada, decirlle que se fai todo o posible e que seguimos facendo pois os pasos que son preceptivos. A veces un ano na administración non é tanto tempo. Dependendo claro, é que non estamos solo nós implicados, hai outras administracións implicadas e bueno, e as cousas tamén as hai que dar tempo. A exposición pública tamén foi bueno, xa digo que non era preceptiva, pero sí recomendable. E bueno, nada máis, sí, asumimos que hai un retraso e que o hai que subsanar. De todas maneiras, me gusta engadir que son moitísimas as fincas que se limpan, moitísimas. Os requerimentos se mandan e eu sei porque hai algunhas que son especialmente conocidas porque son reticentes e porque tal, e me molesto en comprobalo. Por lo tanto, sí que hai un traballo inxente e unha melloría significativa. Non é perfecta porque a cantidad de parcelas que existen dentro das faixas que se deben desbrozar vamos, non vou decir unha cifra, pero son numerosísimas. Ten a palabra para pechar o turno. No, bueno, creo que es bueno que reconocer cuando las cosas no funcionan. Creo que es algo que hay que alabarles, pero creo que también lo que deben ser eficientes. Y vuelvo a decirles, es decir, oye, yo espero que, ya que hasta ahora no lo han hecho, esperen que hasta a partir de ahora lo hagan y sean eficientes, porque realmente se conciencien de que para el vecino que tiene ese problema al lado es un gran problema. Para otros puede realmente que viva en un piso será algo que no tiene mayor importancia, pero que hay que convive con una maleza y que pone en riesgo, sobre todo en verano, su seguridad y su patrimonio es un gran problema. Por eso creo que sean diligentes en ello y solucionen ese problema y esa limitación que tienen cuanto antes. Ben, votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. E apróbase con 5 votos a favor e o resto de abstencións. Pasamos á seguinte moción de orden do día, que é unha moción do Grupo Municipal do PP relativa á aprobación dun plan de axuda ao comercio ao por menor no noso concello. Ten a palabra o portavoz. Bueno, a medida que van pasando los meses vamos viendo las repercusiones que ya, bueno, algunos de principio íbamos anunciando y que se convierten en una realidad. Entonces lo que solicitamos es que se establezca un plan de ayuda al comercio al por menor de nuestro municipio, entendiendo por comercio por menor a todo aquel que agrupa a hostelería, comercio, todo tipo de actividades, eso, al por menor, realmente así lo establece, estableciendo un tema de un bono de descuento de un 10% con un límite de 100.000 euros, con una aportación inicial de 100.000 euros, y estableciendo un sistema de bonos donde cualquier persona que compre en algún comercio de nuestro municipio al por menor, tenga se le expenda por parte del vendedor ese bono que sirva de moneda de cambio para hacer una siguiente compra. Compras vales y bonos que después en su momento, en base al reglamento, bases o criterio que se establezca para darle forma, si se le entiende que hay que darle forma, y después de consensuarlo con todas las asociaciones e entidades que están en este tema, pues oiga, sea canjeable por el ayuntamiento de alguna manera, para que sea una forma de incentivar el comercio por menor, aquellas actividades que lo están pasando mal, que realmente creo que no hay ninguna que hoy esté exenta de pasarlo mal, pero que, oye, entendemos que sobre todo en nuestro municipio, donde el tema comercial es complejo y el tema hostelero también, pues es una pequeña ayuda para que las cosas vayan mejor. Entendemos que debe hacerse cuanto antes, entendiendo la dificultad de tema administrativo que haya que desarrollar, pero sí que creo que, oye, si conseguimos que salga adelante con esos 100.000 euros, pues oye, se movilizarían cerca de 900, le aseguraríamos a nuestros vecinos unas ventas de casi 1 millón de euros. Creo que es un reto importante y es algo que sería deseable que realmente se realizara para apoyo de todo ese sector. Partido Socialista. Ben, bueno, eu vou facer un apuntamento, máis detalle entrará a concelleira de Comercio, pero eu simplemente vou apuntar algo. Eu creo que somos un goberno que temos que ser cautos. Aquí veñen unha moi boa proposta, unha exposición de motivos, que se a lees así, pois sí, é moi bonita e está moi ben, pero creo que este goberno acaba de aprobar unhas axudas moi importantes, que hai que darlle tempo, que hai que ver como funcionan, e o que non quixéramos, polo menos o Partido Socialista, non sei se nos acordamos da época do Prestige, pero que isto se convirta en outro, que venga outro Prestige, por favor, porque todo eran axudas, axudas, axudas e axudas para calar bocas. Entón, eu penso que hai que ser cautos, que son necesarias as axudas, que se teñen que ir sacando. Acabamos de sacar unhas que hai que ir vendo como funcionan no noso concello, unhas axudas moi importantes. E bueno, e que está aí e que hai que ver e hai que esperar a ver como isto vai avanzando, porque aquí estamos falando dunha segunda ola, pero creo que vamos a ter xa unha terceira, xa se empeza a escoitar a palabra terceira ola, non? Entón, precaución, eu non me cerro a dar axudas, pero creo que hai que ser moi serios con este tema. Polo BNG. Bueno, eu penso que está claro que todos os que estamos aquí, todos os membros da corporación, tanto da oposición como do goberno, somos conscientes de que hai que realizar accións para pois paliar un pouco a crisis que está sufrindo todo o sector económico e aquí concretamente o que é comercio, servizos e hostelería. Unha vez dito isto, nós imos votar en contra desta moción e vou agora argumentar por que imos votar en contra. Basicamente por tres cousas. Se atendemos a proposta de acordo que aquí se nos di, nós pensamos que chega tarde. Chega tarde. Quen coñece un pouco o sector e quen coñece como se poden desenrolar, planificar e despois levar adiante unha campaña comercial, non se pode traer en novembro para realizarse pois na primeira quincena de decembro. E, sobre todo, non se pode traer dunha maneira tan inconcreta, porque aquí se nos fala, si se nos fala de unha cantidad de premios, se nos fala dunha porcentaxe, pero teríamos que desenrolar o que son as bases. Co cal, nós consideramos que está bastante inconcreto que pode ser esta campaña. Por outra banda, aquí se fala de aprobar un plan, e isto non é un plan. O que se trae aquí, polo menos na segunda parte do acordo, é unha campaña comercial pura e dura. Decirlle que no seu momento, e xa en terceiro lugar, no tercer momento, decir, no terceiro punto, perdón, esta campaña algo similar, moito máis desenrolada e moito máis traballada, xa se levou adiante neste concello, non sei se hai 15, 16, 17 anos, porque a verdad a memoria cos anos xa me vai fallando, e a realizaron, a promocionaron o que son a Asociación de Empresarios, que foi a mellor campaña comercial que eu recordo como comerciante, que foi a campaña das caramiñas, que era a moneda. Esta campaña se lle propuxo nunha xuntanza co sector donde participaba o goberno, donde estuvo a concelleira de Comercio, se lle puxo esta campaña pois para ver se lle interesaba aos comerciantes desenrolala, e nese momento consideraron que non, porque era unha campaña que, aínda que tuvera moi bons resultados, naquel momento era moi costosa, porque se xa estamos mal económicamente, o que non pode ser pois que estas porcentaxes vayan en detrimento do que son o beneficio e que repercuta negativamente en su negocio, por moito máis que aquí se diga e se dá unha cantidade de que ese beneficio, ese porcentaxe o pagaría o Concello. Pero eu me pregunto, estes 100.000 euros son reais e suficientes unha vez que se calcula toda a facturación da xente que podía entrar na campaña? Porque claro, se plantexamos unha campaña así, teremos que mirar pois moitísimas variables, variables como pode ser a facturación, variables como pode ser os distintos tipos de negocio, donde cada un ten diferentes márxenes que lle poñen aos produtos. Polo tanto, nós si pensamos que hai que facer un plan, non a campaña, e podemos decir que en eso estamos. Para sectores que son tan distintos, tan diferenciados o sector económico, decir que este goberno, tanto dende a Concellería de Promoción Económica como de Desenvolvemento Local, pois sí está desenrolando un plan para 2021 que verdadeiramente supoña e atalle non só as deficiencias o que hai a nivel coyuntural polo que estamos vivindo pola pandemia, sino tamén a nivel estrutural. Ten a palabra o concelleiro de Dinamización Económica. Bueno, si por algo, pois creo que nos caracterizamos no goberno da Pobra, e en concreto na Concellería de Dinamización Económica, é por falar e estar en contacto cos sectores, non? Eu creo que eso, non sei se se pode cuestionar aquí, pero o propio sector do comercio creo que non o cuestionaría. Temos unha relación directa non solamente coas asociacións de comercio, sino directamente cos comercios, tendo unha relación de 70, 75 comercios cos que temos pois, a posibilidade de aos que chegamos directamente. Si digo isto é porque creemos que é imprescindible escoitar o comercio, escoitar realmente como ve as cousas para poder. desenvolver actividades no seu propio beneficio, non? Cando te sentas co comercio, e eu que non son comerciante, e que aprendo moito falando con comerciantes, non? Ves que ás veces ti tes unha visión de unha realidade que eles non comparten. Precisamente como antes comentaba a concelleira de Desenvolvemento Local, Amparo, voceira do BNG, pois moitas veces as súas propias experiencias, non? Pois deixan claro que o que ti ves pois é unha acción que ao mellor non vai a ser posible ou non sale ben ou che dan explicacións e te argumentan. Nese sentido, xa antes comentaba Amparo que, entre outras propostas que se fixeron na última reunión que, bueno, donde se decidiu a campaña de Nadal, que foi en setembro, con tempo, vamos, levamos dous meses preparándoa, non? É dicir, pois se planteou, entre outras cousas, a campaña de Caramiñas, que é moi similar á que estamos falando, non? Ou a que presenta o Partido Popular. É certo que ahora mismo o Partido Popular o sea, eses 100.000 euros serían a pagar por parte do Concello, non sería un desconto que iría directamente pois a cargo dos comerciantes. Pero tamén é certo que non deixa de ser unha campaña que se basa no desconto directo. Digo isto non porque este de acordo ou en contra, porque creo que eso ao final é o propio comercio quen o ten que decidir como, cando e de que maneira, non? Senón que ás veces competir co prezo, vale, non é a mellor maneira ou non, en moitos casos non é a mellor maneira de chegar pois a facer unha campaña que promova o consumo. E o vemos, por exemplo, ahora mismo coa venda por internet, que se consiguen pois prezos moitísimo máis económicos de produtos que podemos ter aquí no noso, o sea, no noso comercio. Sin querer xuzgar en absoluto a proposta que fai o Partido Popular, partindo de eso, non a xuzgo, non, porque digo que estou realmente falando do que eu mesmo ollo, non, ao sector. Sin querer xuzgalo, pero sí tendo en conta que para calquera proposta é imprescindible escoitar as persoas que se desenvolven e aos empresarios e empresarias que se desenvolven no sector. Creo que é precipitado chegar aquí con unha proposta deste tipo sen un plantexamento acordado co propio comercio, vale? E sin valorar realmente ata que punto o comercio pode estar interesado. Ahora mismo se está desenvolvendo, e aproveito, hoxe a presentamos, unha campaña que está basada, pois, neste caso, en rifas, non? Se poñen 70.000 rifas que realmente, pois si realmente se chegan a repartir según os criterios que se especifican, pois se moverían 700.000 euros nunha campaña dun mes. Oxalá fora posible e o noso comercio e empresa de servizos pois tivera a posibilidade pois de facturar pois esa cantidade que sería moi interesante. O plantexamento foi moi diferente. Un plantexamento que con regalos directos, e é unha decisión que toman os propios comerciantes, non? Ante distintas propostas, con regalos directos, pois se cree crear unha ilusión por mercar no propio concello. Vale? Nesta campaña se adhiren 71 comerciantes, é a primeira vez en moitos anos donde 71 comerciantes deciden formar parte dunha campaña, porque nestes últimos anos, eu que levo pois aquí no goberno os últimos catro, este é o quinto, non? Pois sempre falábamos de 30, 35 comercios como moito. Este ano se apuntaron 71. E ademais contamos co apoio do sector industrial, non? Con grandes premios que poden ser moi interesantes e moi atractivos para a población. Con que xoga ahora mismo o comercio? Xoga coa ilusión de gañar algo que ao mellor nunca podería, ao que nunca podería chegar, non? Porque non é igual Que che desconten un 10% na compra que ao mellor chegar a facer un viaxe a Euro Disney ou para poder facer unha cena de Nadal pois que está plantexada sobre un gasto de 600 euros para seis persoas. É dicir, son cousas ás que é moi difícil calquera familia acceder, pero que si che tocan xeneran moitísima ilusión. E como eso, hasta 600 regalos que pon en valor o comercio da Pobra, mostrando os seus produtos e servizos pois a toda a población. Aproveito, aparte, pois para contar esta campaña que me parece interesante e como sei que nos están grabando, pois se hai alguén que o escoita, pois que se saiba que é importante pois comprar no comercio local e pois rascar as rifas, non? A ver se nos tocan premios. Con esto o quero convencer de que a súa proposta é boa ou mala? Non, simplemente que a nosa resposta vai a ser negativa porque deste tema con quen temos que falar é que comercio, evidentemente non digo que non co Partido Popular, pero é o comercio quen ten que liderar nese sentido cal é a mellor proposta para pois apoiar ao sector. E creemos que, ademais é que non facemos así as cousas. No tempo que levamos gobernando non facemos así as cousas, non chegamos a dicir vai ser isto, senón falamos, concordamos e decidimos. Nese sentido, creemos que é imprescindible pois seguir nesa mesma pois metodoloxía, non de traballo que creemos que é a que pode funcionar. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bueno, primero no se trata de traer una propuesta que sea bonita. No se trata de que hemos hecho un plan y vamos a ver el resultado. Creo que las ayudas que se han establecido, que bueno, nosotros, como se nos acusó en algún momento, éramos más ambiciosos de las que se han aprobado, era para compensar gastos fijos, paradas, cierres temporales, estructurales. Esto se basa en una campaña para fomentar el consumo y que se consuma en nuestro municipio. Es un tema totalmente diferente. Totalmente indiferente. En cuanto a la complejidad, la dificultad, mire, yo entiendo que es todo difícil. Nosotros no, se nos pide en un momento dado que traigamos una memoria económica, después que traigamos las bases, que establezcamos los criterios, que establezcamos todo. Nosotros lo que traemos son aportaciones, ideas para ayudar a nuestros vecinos, a nuestros comerciantes, aquellos que realmente consiguen que es un instrumento importante para realizar la población, para que puedan competir, para que puedan sobrevivir, para que puedan seguir manteniendo sus negocios y sus puestos de trabajo. Creo que todas las aportaciones son buenas. Parece que los únicos que hablan con los comercios deben ser ustedes, pero mire, yo hablo con muchos comercios muchas veces. Esto lo he consultado con muchos, no todos, pero con muchos. A ninguno me ha dicho que le haya parecido mal, ni uno solo. Ahora, ustedes son libres de a favor o en contra, si me entienden? Son libres de hacer campañas, de promoverlas, aprovechar el momento para promover otra cosa si es la libertad es toda esa historia. Sí que lo que sí es cierto, creo yo, es que nuestro sector comercial, nuestro sector de venta al por menor, nuestra hostelería, nuestro sector servicios lo está pasando mal. Que ustedes quieren establecer criterios de diferenciación en función de márgenes, facturaciones, me parece muy bien. Sí, a mí todo eso me parece muy bien. Por eso que es algo que hay que estudiar. Por eso nosotros decimos que cuanto antes, sabemos la dificultad de los plazos y de los tiempos. Somos conscientes de ello. Igual que entendemos cuando nos dice la concejala de Medio Ambiente que tienen un problemas para contestar un escrito por un desbroce de unas fincas, ¿cómo no vamos a entender esto? Lo entendemos. Si lo que queremos es que el tiempo nos come, las oportunidades van pasando. Y cuando a lo mejor saquemos algo, muchas de esas personas que todos conocemos con ojos, con cara, ya no estarán realizando su función, porque no habrán podido aguantar. Esto no va a ser la solución de nada, pero es un granito que aporta. Es una gotita más. Es cierto que esto se ha hecho en muchos sitios, es decir, es que tampoco no es una idea nueva. Es decir, yo, oiga, me sorprende que ustedes, es decir, oiga, bueno, apuestan por otras cosas, no sabemos, pero bueno, ustedes verán. Sí, lo que quiero yo es que en la situación en la que nos encontramos y a la que nos vamos abocados y que realmente es mucho más grave de lo que a veces queremos creer o queremos pensar, pues los tiempos son importantes y cualquier ayuda es importante. Yo entiendo que es opinable que si Que si nos rascas, si unos sorteos, todo ayuda. Yo digo que todo ayuda. Pero sí que creo que la mejor ayuda de forma inmediata para que los vecinos compren es que quien compre le salga la compra un 10% más barata, o un 5% si ustedes lo determinan, o un 15%, que al final son ustedes los que van a decidir. Nosotros solo tenemos aquí la potestad de proponer. La decisión y ejecución es cosa suya. Ustedes ven matices en qué sectores, facturación, tienen la potestad y la obligación de realizar unas bases. Sin duda. Son ustedes los que tienen que marcar el criterio. ¿Ustedes creen que esto no es bueno para apoyar el comercio? Es su decisión, si no pasa nada. Nosotros traemos decisiones que, primero, creemos que son buenas, creemos que es el momento adecuado, quizás incluso es tarde, fíjese, y eso se lo reconozco, pero cualquier actuación es tarde, pero es mejor llegar tarde que no llegar. Mejor llegar tarde que no llegar. Consensuada y hablada, porque, no sé, ustedes parece que deben de tener siempre, como en todo el monopolio de todo. Y las cosas nosotros hacemos, oye, no seremos perfectos, que no queremos ni serlo, y lo reconocemos antes de empezar, pero sí que tratamos de hacer nuestro trabajo en la medida de nuestras posibilidades y con los recursos que tenemos. Esto es tan sencillo como eso. Pueden ustedes destinar más dinero, menos, cambiar las formas, pero yo sí que creo, como bien decía además hace un momento la concejala de Nos Pobra, hay un cambio de hábitos de consumo muy grande, donde las plataformas tecnológicas han comido el terreno de forma exagerada, con el permiso de la administración, pudiendo competir con aquellos negocios a los que se obligaba a estar cerrados. Y rematando, por favor. Y si no queremos poner herramientas para ayudar, oiga, a lo mejor cuando queramos ponerlas... Bueno, no, eso ya es opinión de cada, eso ya es todo opinable. Eso es todo opinable, pero entiendo que una partida de 100.000 euros en estas circunstancias, miren ustedes. Y ojalá, se los digo sinceramente, ojalá supusiera que no llega, porque lo que querrá decir es que nuestros vecinos que trabajan y dan servicios a otros habrán facturado una cantidad importante de dinero que probablemente les ayude a sobrevivir y aguantar este duro trance económico que estamos viviendo. Socialista, algo máis? Eu só vou a facer un apuntamento de que sí é verdade o que di Manolo, é consensuada e falada, pero ten que ser consensuada e falada cos comerciantes neste caso. Non seríamos uns irresponsables de non facelo así. Eu creo que este goberno demostra que está ao lado de todos os sectores, de que se está traballando culturalmente, comercialmente, en todos os sectores e que estamos dispostos a axudar a todo o mundo e que nadie se queda atrás. Pero bueno, sigo dicindo que son propostas serias, que está moi ben que se traigan propostas, que as hai que estudiar e que as hai que facer da mellor maneira para que as persoas afectadas salgan gañando e esas axudas lles valgan para recuperar os seus negocios. Bueno, eu vou a ser breve, non vou a repetir xa os argumentos anteriores, porque aparte creo que planificar unha campaña non é cuestión nin de un minuto nin de unha hora, senón de moitísimo tempo. Decirlle que para min é todo un placer que cando falamos de comercio miren pa mí, debatamos e compartamos todas estas incluso discrepancias, porque eu verdadeiramente teño sido moi feliz diseñando campañas cos meus compañeiros, os compañeiros comerciantes, e polo tanto pois sei con todo o tempo que as hai que desenrolar. Pero dúas cousas. E unha basicamente, este goberno non chega tarde. Quen chega tarde son vostedes coa esta moción. Este goberno non chega tarde porque este goberno, lle acaban de decir que acaba de presentar a día de hoxe unha campaña que xa vai estar na rúa. Polo tanto, non sei onde chega tarde este goberno. Chegará tarde esta moción cando se nos presenta unha campaña sin ningún tipo de bases a desenrolar máis alá da primeira quincena de decembro. E é máis, e vou ir máis alá. Así como a compañeira concelleira de Promoción Económica e de Comercio, nos seus argumentos, pois parte deles falou da campaña que vai estar na rúa, non por presumir desa campaña, senón porque a viveu e está intensamente involucrada nela, pois eu tamén vou presumir. E lle vou a decir O anticipado que traballa este goberno en cuestión de comercio. Vostedes saben que a nivel do Estado español a primeira plataforma xestionada por unha asociación de comerciantes que se meteu a vender alimentación cando foi a pandemia do COVID foi a plataforma deste concello. Pois eu tamén vou presumir. E falemos de comercio, porque tamén creo que é necesario falar de comercio e temos todos moi claro que se está pasando un momento moi complicado e un momento onde todos temos que estar aí apoiando non só como políticos, sino tamén como clientes e como consumidores. Ten a palabra a concelleira. Non se trata de ser perfecto ou non perfecto, e eu tampouco me considero <laughs> perfecta en absoluto, bastante lonxe. Pero sí é certo, e na liña na que falaba a voceira do BNG, que unha das nosas preocupacións realmente ahora mismo e tras poñer en marcha esta campaña é a web, que tamén froito da cooperación e froito da comunicación entre a Asociación de Comercio de An e o Concello da Pobra, pois está funcionando pois dende hai 3 anos, non? No último, en plena pandemia, pois a Asociación Odean decidiu meterse con temas de alimentación e iso foi moi importante para algúns dos negocios que están dentro desa plataforma, o din eles mismos, porque nun momento moi difícil, pois esa forma de venta, non?, a través da online, pois fixo que puideran sobrevivir en momentos como estes. A plataforma de venda online que temos no Concello da Pobra e que xestiona a Asociación Odean ten todavía moito camiño por diante, desde o punto de vista loxístico, desde o punto de vista de promoción. É moi probable que por aí ao mellor teñamos que estudiar a posibilidade de pois facer un investimento pois importante pois para que todas as comerciantes, que xa son 15, 14 ou 15, bueno, que están ahora mismo adheridos na plataforma, pois podan medrar de entre estas novas formas de comercio, non? Para nós é importantísimo, fomos o primeiro comercio, penso que da Redonda, e o primeiro en que vende alimentación. Non chegamos tarde, non chegamos tarde porque estamos repartindo agora mismo, estamos xestionando as subvencións ao comercio e pequenos empresarios donde invertimos 500.000 euros, dos cales se invirten directamente 370.000 por parte do Concello. É un investimento importante. Non chegamos tarde tampouco na campaña do comercio, está salindo ahora, esperemos que sala ben, oxalá, e bueno, sala ben ou non, hai que seguir pensando noutras campañas. En ningún momento digo que esa campaña que vostedes ahora mismo están poñendo sobre a mesa poida de algún xeito salir adiante de algún xeito, desa maneira ou diferente, pero sempre unha vez escoitado o comercio e vendo que esa sexa a maneira de apoialo e no momento adecuado, porque ahora mismo estamos recibindo... Quen canta? Ah. É que claro, perdón, pois, bueno, é dicir que nun momento donde precisamente se están levando a cabo pois distintos tipos de axudas, tanto directa para o comercio como a través de subvencións. O noso obxectivo tamén é apoiar esa web e de cara ao ano que vén ver como está a situación. Está claro que o sector do comercio e pequeno empresario da Pobra é unha prioridade para todos, porque se o comercio vai mal, todos vamos mal, eso é evidente e o compartimos. Non é un no rotundo, pero é un xa o veremos, temos que estudialo e sobre todo hai que planificalo e falalo co sector, que ao final é o máis importante. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular para pechar o turno. Bueno, nada, yo sigo sorprendiéndome a veces con las cosas que tenéis que escuchar. Parece que es nuestra obligación cuando no gobernamos traer las cosas para que las cosas sean. Nosotros las traemos cuando podemos, como queremos, en los plazos que estimamos. Pero oiga, yo no pasa nada. Nosotros traemos cosas y ustedes, les vuelvo a decir, su responsabilidad es si quieren hacerlas o no, si quieren modificarlas o no, si quieren hacer las bases como quieran. Fíjese que es todo tan abierto que pueden hacer las bases como quieran, establecer como quieran. Es decir, lo único que aportamos es una idea. Pero lo demás, no sé si es igual. Pero bueno, Cuando resulta que es, lo demás nos es igual, lo dejamos tan abierto para que no sea ese el hándicap de la limitación o lo que condicione la historia, es lo que se nos reprocha. Parece que tenemos que tener las bases nosotros hechas, oye, vamos a contratar, no sé, ojalá pudiéramos disponer de secretarios, interventores y administrativos para poder realizar las bases de todo tipo. Pero bueno, oye, nosotros lo único que aportamos es una idea para ayudar a nuestros vecinos que entendemos, sabemos y somos conscientes que lo están pasando muy, muy mal. Entendemos que no es económicamente, es un importe totalmente asumible. Aún hace, oye, en el pleno pasado hemos aprobado un importe no igual, pero similar para otro sector también importante. Entendemos que nuestro ayuntamiento puede hacer esas cosas. Pero bueno, lo vuelvo a decir, su decisión es aprobarlo o denegarlo, y su decisión es ejecutarlo si quieren o no. Nosotros la nuestra es proponerlo y estamos muy orgullosos y contentos de ello. Después de haberlo hablado, incluso, oigan, en la misma convocatoria, en la misma moción, ponemos que se consensúe, ¿eh? Si nosotros no somos los que decimos que las cosas sean como nosotros decimos, ¿eh? Ya lo ponemos en la moción, pero parece ser que aquí, oye, los únicos que hablan, consensúan y tal son ustedes. Nosotros, oye, todas esas cosas se las ponemos, se lo dejamos todo abierto. Que no les interesa, me parece muy bien. Les vuelvo a decir, su responsabilidad es aprobar o no y ejecutar y hacerlo. Nuestro es proponer, que es lo único que realmente nos queda en una situación en la que estamos. Muchas gracias. Ben, <clears throat> procedemos entonces á votación da moción. Votos a favor, votos en contra, e non se aproba con 5 votos a favor e o resto en contra. Pasamos ao punto número 9, moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa a instar ao Goberno de España a aprobar de forma urxente unha lei que garante o dereito constitucional á propiedade privada e combata eficazmente a ocupación ilegal de vivendas. Ten a palabra o portavoz. Bueno, se trata básicamente de lo que dice el titular de la moción, de establecer cambios normativos suficientes para que esto que lleva ocurriendo en los últimos tiempos, donde se incrementa la ocupación un 58% en 5 años, donde realmente la propiedad privada, algo tan importante que tiene cualquier miembro de la sociedad española, que es la propiedad de un patrimonio, sea mayor o más grande, esté garantecido, esté asegurado por la normativa vigente. Todos somos conscientes, pues, de lo que ocurre, que hay gente que, oye, unos a veces por necesidad, otros incluso por aprovechamiento y otros incluso por haciendo negocio, pues oye, dan las patadas en la puerta a muchos locales, viviendas, solares, entran, se apropian de aquello que no es de ellos y después para el titular y el propietario, que es el que tiene que pagar impuestos y que piensa que realmente lo mínimo que debe hacer esta sociedad es garantir su derecho a la propiedad y que cuando tiene un problema sea todo inmediato y rápido en algo tan sencillo como acreditar quién es el propietario, pues se encuentra con dilaciones normativas por ciertas lagunas que ocasionan que en ocasiones tardes un año, incluso dos, para recuperar tu bien y en muchos casos con un deterioro que, bueno, no es incluso asumible, aunque incluso puede ser una ruina para muchas familias. Por eso traemos una moción donde lo que pretendemos es que estas cosas se cambien y que se mejoren, porque al final te vas dando cuenta, me supongo, la realidad te pone muchas veces en... Es el mejor juez y el que te pone realmente en las circunstancias reales. Y para atajar esta situación y que los propietarios tengan una garantía legal, pues lo que se presenta esta moción donde, entre otras cosas, se pide que las autoridades públicas en 12 horas pueden desalojar a aquellas personas que invadan una propiedad sin ser sus titulares y sin poder acreditar de ninguna forma la titularidad del mismo. Igual que, oye, igual que se impide la inhabilitación de 15 años para cargo público, que se elimine el empadronamiento si están empadronados y otro tipo de medidas para tratar de paliar esta lacra social moderna que está ocurriendo en muchas viviendas y en muchas comunidades de propietarios de nuestro país. Partido Socialista. Ben, no Partido Socialista estamos vendo como a dereita do noso país decidiu situar no ámbito mediático a ocupación ilegal de vivendas, dándolle unha trascendencia de alarmante problema social e contribuindo a crear un clima de medo e de inseguridade que non se corresponde cos datos nin coa realidade que se vive ao longo e ancho do noso país. Para situar o problema que vostedes traen hoxe a este pleno, débese de explicar con precisión que delitos hai detrás do concepto de ocupación ilegal de vivendas e que datos fehacentes hai ao respecto. Hai que diferenciar dous conceptos legales que se corresponden coa ocupación. Por un lado temos allanamento de morada, que é vivenda habitual ou segunda residencia, que está no artigo 202 e seguintes do Código Penal, que é a entrada no domicilio contra a vontade do poseedor. Nestes casos o desaloxo é casi inmediato e tamén cabe destacar que non sempre falamos de ocupación, que tamén entrarían neste porcentaxe cando, por exemplo, entran a roubar a unha vivenda. E por outro, usurpación, vivendas vacías, artículo 245 do Código Penal. Trátase de inmóveis vacíos nos que non vive nunca nadie e que, precisamente, son inmobles que se ocupan de propiedades de bancos e de fondos de inversión. Decir que ao final todas as ocupacións ilegais acaban co desaloxo dos ocupantes. Precisamente para reforzar a actuación nos primeiros momentos da ocupación e evitar así chegar ata o proceso xudicial, se levaron a cabo dúas importantes actuacións por parte do goberno. Primeiro, en caso de allanamento de morada, permite instar ao xuiz ou xuiza a expulsión dos intrusos como cautela urxente nun prazo de 72 horas e outro que se elaborou un protocolo de actuación das forzas e corpos de seguridade do Estado ante a ocupación ilegal de inmobles que ten en conta uns criterios establecidos pola Fiscalía: si é allanamento, si é usurpación, si é así, se o constatan as forzas e corpos de seguridade do Estado, poderán actuar de forma inmediata. Polo tanto, os procesos máis longos no tempo daranse nos casos de usurpación. E aquí hai que distinguir dous fenómenos bastante importantes. Primeiro temos a ocupación de vivendas que se produce por parte de familias que pertenecen a colectivos vulnerables, que perderon a súa vivenda como último recurso. E por outro temos unha ocupación que se leva a cabo por grupos organizados en os que o modus operandi correspóndese co de un proceso de ocupación coa seguinte exixencia ao propietario dunha compensación económica para recuperar o inmoble, ou ben con un mercado irregular de tráfico de vivendas ocupadas que se venden ou alquilan por parte da propia mafia. Agora entramos no contexto de políticas sociais relacionadas coa vivenda. As distintas iniciativas presentadas polo Partido Popular, Vox e Ciudadanos concentran a súa atención na ocupación por parte de movimentos organizados, pero deixan de lado a outra dimensión que é bastante importante, que é a da ocupación que se produce por necesidade e que, entre outras cousas, é consecuencia da falta de políticas públicas de vivenda, da vivenda das dúas últimas legislaturas das que vimos. Dende o PSOE, sen embargo, consideramos que si ben este fenómeno de delincuencia debe atallarse, evidentemente, non é menos importante atallar tamén a situación de desprotección e de vulnerabilidade na que viven moitas persoas que non viron outra resposta á súa situación que a de ocupar unha vivenda vacía. E para iso o Goberno de España aprobou diversas medidas que buscan protexer aos arrendatarios sen olvidarnos de que toda persoa ten dereito a unha vivenda digna. A conclusión do Partido Socialista é moi clara. Non existe un problema social coa ocupación ilegal de vivendas. Non, non existe. Así o demostran os datos. Si se observa nos últimos anos un aumento na cifra de ocupacións de vivendas vacías coincidindo coa crisis económica, é que unha vez máis mostra que a recuperación económica non chegou aos máis desfavorecidos. Ten que ir rematando, señora concelleira. Remato. Este aumento afecta especialmente a tres comunidades autónomas, mentre que no resto de España apenas é inexistente. E na inmensa maioría dos casos se centran en vivendas de propiedades de bancos e de grandes grupos inmobiliarios. Por certo, esta evolución ascendente veuse producindo durante os anos de goberno de Mariano Rajoy, sin que en ningún momento o PP mencionase durante ese tempo que existira unha alarma social co tema da ocupación. O Bloque Nacionalista Galego. Bueno, entón eu creo que temos que ser precisos e non falar solo de desexos, que ao mellor en desexos cadramos en moitas cousas, pero vamos a falar da moción. Non, nós vamos votar en contra da moción. En toda a moción fálase de vivenda e propiedade privada, do dereito á propiedade privada. E para nós hai un dereito que nós somos partidarios de que a Constitución nin é santa ni sacra ni todo eso, que se pode cambiar e modificar, pois que ao mellor sí que hai que modificar a Constitución e reforzala para que todo o mundo teña dereito a unha vivenda digna. Cando falemos de vivenda, consideramos, dende o BNG, que hai que falar moito máis de dignidade que de propiedade privada. Concordamos co PSOE de que é un falso debate. É un falso debate que está xenerando alarma social na Galiza, unha alarma cun problema que aquí non existe. Non existe. E vamos a dar datos para decir que non existe, e os datos non son nin do BNG nin da Federación Galega de Empresas Inmobiliarias, que creo que non é do BNG. Esta federación di que as vivendas baleiras na Galiza representan 5 puntos superior á media estatal. En Galiza hai 330.000 inmobles baleiros, dos cales están ocupados 400. 400. Se imos falar tamén do movimento Ocupa, vale? O movimento Ocupa, loxicamente, non é uniforme. E falando do movimento Ocupa, nós estamos de acordo de que cando se fai negocio ca ocupación, pois, loxicamente, ten que caer todo o peso da lei. Pero tamén hai outro tipo de ocupación e hai outro tipo de datos. O principal obxectivo dos ocupas son as vivendas que están utilizadas a entidades financeiras. A entidades financeiras. E a maioría das vivendas baleiras están en mans dos bancos ou de fondos buitres, aos cales lle interesa esta desocupación exprés para que así poder seguir especulando. Polo tanto, como decimos, creemos que é un falso debate, que se está creando unha falsa alarma entre a poboación, que non é algo que para que sexa preocupante, e ahora vamos a seguir falando de datos e falando de interpretación dos datos. Antes tivemos que escoitar que da comunidade escolar que estuvera afectado polo COVID un 0,45% non era preocupante, que era un bo dato. E ora temos que escoitar que, en cambio, é alarmante que haxa vivendas ocupadas na Galiza cando representan o 0,014%. Entón, a mí me dixeron que as matemáticas eran unha ciencia exacta, aínda que aquí parece tamén que é interpretable. Entón, eu penso que temos que ser bastante concretos sobre o que estamos falando. E xa, sin rematando, aínda que, bueno, ao mellor tamén o podía facer fincapé na segunda miña intervención, decir que para nós o que é importantísimo é ter dereito a unha vivenda digna e que neste momento, por moitos motivos, non se está dando, pois ao mellor porque o acceso á vivenda non é fácil, porque se encarece o metro cadrado, porque hai persoas que neste momento os seus soldos non lle permiten, porque non teñen traballo, acceder a unha vivenda e entonces, polo tanto, creemos que hai que reforzar a Constitución neses aspectos e non tantos na propiedade privada. Ten a palabra a portavoz do Goberno. Bueno, nós pobres estamos na mesma liña. En primeiro lugar, decir que é certo que hai unha campaña nos medios de comunicación que está moi clara, que quere crear unha alarma, que, bueno, con un pouco de curiosidade e cando un se pon a buscar datos e a buscar razóns, pois se sorprende hasta que punto pois se pode crear un debate que, como decían pois as miñas compañeiras con anterioridade, non existe. Empezar a decir que os expertos, polo menos en todo o que eu estiven lendo ao respecto, os expertos insisten en que existen instrumentos suficientes para devolver rapidamente unha vivenda ocupada aos seus lexítimos propietarios. Non é un problema de lei. En todo caso, pode haber algunha demora, si hai pois un traballo moi retardado pois dentro dos xuzgados, pero non é un problema legal. Por outro lado, é certo, hai unha diferencia entre allanamento e usurpación, e o allanamento en concreto ten unhas penas moito máis graves á hora de penalizar, non, as persoas que cometen ese delito. Falamos de cárcere ata 4 anos de cárcere. Polo tanto, a ocupación que se dá precisamente, como decía antes a voceira do PSOE, en primeiras vivendas ou en vivenda ou segundas vivendas, é algo que non se dá. Se dá moi pouco comparativamente co que é a usurpación, que normalmente, polo que pois, me estiven informando e lendo en distintas e escoitando, non, a persoas que desde logo saben máis que a min, pois que se dá sobre todo, como tamén comentaban, con entidades, bancos ou fondos buitre, que son os que pois teñen a propiedade de todas estas vivendas. O que subyace realmente e o que realmente non está defendendo o PP é un problema real socioeconómico importantísimo que, paralelo a estas crisis económicas que vivimos de forma continuada, está deixando en exclusión a unha parte non pequena da sociedade e que ademais queremos facer invisibles, non? Porque este tipo de propostas non falan de resolver problemas sociais graves e resolver os problemas das persoas, sino dos propietarios, entre comillas, propietarios que ao final non son, son unha abstracción, non? Porque nin siquiera teñen nome, porque o nome, pois, na maioría dos casos, nun porcentaxe elevadísimo, superando o 80%, son este tipo de entidades. A maioría destas persoas, a maioría, e sí que hai unha parte que de momento ocupa, pero a maioría destas persoas son persoas, según o estudio, os estudios que fai, por exemplo, o Instituto Zarta, non me acordo, Cerdá, creo que se chama, sí, que é un dos poucos institutos que estudou precisamente o perfil das persoas que viven esta situación. A maioría das persoas son moi vulnerables, son persoas que están casi na marxe da exclusión social. Cando se fala aquí de ocupas, esta lei que se pretende aprobar, que xa se aprobou unha en 2018, que foi a de desahucios exprés, non? Que en, bueno, en moi pouco tempo se desahucia a unha familia ou a calquera que ocupe ou usurpe unha vivenda, non? Pois a maioría destas persoas viven en situación de vulnerabilidade e a sociedade dálle moi poucas respostas ou ningunha. Polo tanto, vir aquí traer pedir a este concello, vale, e a esta corporación que apoia unha lei, desde o meu punto de vista, vale, ten máis que ver con querer conseguir un titular basándose precisamente nese alarma que non existe realmente, e que se quere, vale, pois non sei se asustar a poboación ou dar a entender. Todavía para min é moi escuro o que hai detrás, porque invisibilizar aos que realmente sufren unha situación, vale, poñendo unha fachada de propiedade privada é bastante pernicioso desde o meu punto de vista. Porque ao final o que estamos é plantexando sacar da casa, vostede decía, en canto tempo? En 12 horas? En 12 horas sacar da casa a unha familia que ao mellor non ten a donde ir, porque vostede non fala de ocupas, pero non fala de inquilinos. Porque detrás desta lei non se fala solo de ocupas, se fala maioritariamente de inquilinos. O que nos están plantexando aquí é que aprobemos, que apoyemos unha lei que pretende en 12 horas deixar fora dun fogar o que sexa aos inquilinos. As leis están aí, funcionan según incluso xuíces conservadores din que na lei hai as ferramentas suficientes para poder botar pois, dunha vivenda que non sexa súa pois, as persoas que estén nesa situación, pois démoslle a posibilidade de defenderse polo menos, non? Entonces, eu desde Nós Pobra non entendemos pois cal é o obxectivo desta lei que presenta o PP ao Congreso dos Diputados. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bueno, empezando por el final, lo que se pretende es garantizar la propiedad privada, que lo que es tuyo sea tuyo. Que si alguien entra en tu propiedad sin derecho a entrar, tengas derecho a que salga. Eso no quita que tú no seas solidario o entiendas la situación personal de cada uno, pero eso no puede permitir a nadie entrar en la propiedad de otro sin permiso ni autorización. El plazo medio de ocupas, de echar a alguien una ocupación, está en torno a los 12 meses, de 12 a 16 meses, depende de la comunidad autónoma, por las circunstancias judiciales. Hay muchas herramientas, muchas historias, todo se puede hacer, pero la realidad es que no funciona nada. Por eso las cosas hay que cambiarlas. Yo entiendo que al final son dos formas distintas de ver las cosas. Nosotros lo que tratamos de amparar es la propiedad privada. Aquello que has tenido porque te lo han regalado, porque te ha venido de herencia o porque te lo has trabajado. Creo que lo mínimo que tiene que tener alguien es la seguridad de que ese bien que es suyo, que está en su propiedad, por los motivos que sean, que a algunos les gustará más y a otros les gustará menos, pero por los motivos que sean, tiene que tener la seguridad jurídica de que alguien lo defiende y de que si alguien entra de forma irregular e ilegal, tendrá que salir cuanto antes. Ustedes me dicen que no hay alarma ni nada, no sé, yo, oiga, es decir, no deben de ver ustedes las noticias en ningún sitio, no debe correr. Yo entiendo que la portavoz del bloque, que es Galicia y el resto no importa, pues me diga, es que en Galicia. Yo eso lo entiendo porque es su dinámica. Todos sabemos que, oye, ellos solo es Galicia y todo acaba ahí en la frontera. Pero la realidad es la que es. Yo, oye, si ustedes no quieren defender la propiedad privada de las personas, yo entiendo que la gente tiene derecho a una vivienda digna, lo recoge la Constitución, tiene derecho a un techo, y entiendo que hay mucha gente con familias desestructuradas que muchas de ellas, me supongo, no sé qué porcentaje, no me atrevo a decirlo, pues sobrevenido, pues se encuentran en una situación difícil, pero para eso están los servicios sociales y por eso tendrá que haber la administración establecer reglas, convenios, procedimientos para que esa gente no se quede fuera. La disculpa no puede ser que porque no tiene entre donde quiere, de la forma que quiera, y yo soy dueño y señor de algo que no ni siquiera he pagado, y tengo derecho a todo a cambio de nada. Sí que les digo una cosa. Espero que no se vean nunca en ese problema, ni esa disyuntiva. Pero no duden de una cosa, cuando se vean contarán con nuestro apoyo, ¿eh? No sé si nosotros contaremos, si otra gente, por lo que yo escucho aquí, no contará con lo contrario. Pero nosotros lo único que defendemos y lo único que queremos es que todos los derechos hay que buscar el equilibrio entre unos y otros, son todos importantes, pero no discernimos entre muchas cosas. Lo importante es que cuando tú llegues a tu casa sea tuya. Si es la que vives todos los días o no, si es la que tienes de veraneo o no, si es la que tienes que has comprado como inversión o no, cada uno es libre de hacer con su dinero, su patrimonio y sus bienes el uso que él quiera. Lo que es inapropiado, injusto e ilegal es que alguien sin derecho ninguno sobre un bien se lo apropie y la justificación sea la que quiera. No, miren señores, la realidad es la que es. Yo entiendo que si a ustedes no le ha ocurrido, pues lo vean como algo externo o algo que tal. Ahora, la realidad es lo que ocurre y si las cosas no queremos cambiarlas, pues busquemos la justificación que queramos. Pero nuestro único motivo, le vuelvo a decir, es defender aquello que creo que es importante en nuestro país, que es defender la propiedad privada. Si ustedes están de acuerdo en que la gente, oiga, me supongo que ustedes abrirán las puertas de sus viviendas, sus casas y sus fincas todos los días para que la gente que esté necesitada entre y les saludarán y les ayudarán. Cada uno es libre con su propiedad de hacer lo que quiera. Pero sí que lo que no tiene es, el que no tiene propiedad, la libertad de hacer con la propiedad de los demás lo que le dé la gana. Y de esto es de lo que se trata. Si ustedes no quieren ver la realidad, oiga, nada, todo chupiguay y todo el mundo tiene derecho y hay que entender el que tiene necesidades. Yo entiendo el que tiene necesidades, pero también entiendo el que tiene las propiedades y creo que las necesidades está la administración y el gobierno para solucionarlas. Lo que no se puede es dar la patada en la puerta, entrar y después, oiga, ya veremos. Porque si empezamos con los matices de que si allanamiento o usurpación, es tan sencillo la diferencia que miren, la única diferencia entre allanamiento y usurpación, ¿sabe cuál es legalmente? Y cuando yo rompa la puerta, yo no lo haré en mi vida, pero cuando la persona que rompe la puerta entra en esa vivienda, dentro no esté nadie. Si dentro no está nadie, no, está usted equivocada, porque yo solo tengo que decir una cosa, el que entra solo tiene que decir una cosa muy sencilla, que se lo han alquilado. Y entonces ya no existe allanamiento, es decir, ya no hay diferencia entre allanamiento y usurpación. Y ya empiezan a correr esos plazos de distinta manera. Independientemente, también le digo, solo quiero que me presente usted un caso, fíjese, contraste usted donde usted quiera, donde un allanamiento se haya resuelto en menos, fíjese, además hasta le voy a decir 6 meses. Y cuando me lo presente, porque todos conocemos la ley, todos, es decir, todos sabemos cómo funcionan las cosas. Ahora, no vamos a entrar en la disquisición matando, por favor. Sí, perdón, de esos temas. Nosotros lo único que traemos es un tema para defender la propiedad privada, pero que es un bien sagrado de todo el mundo con su esfuerzo. El que no lo entienda así, pues nada más. Ten a palabra a voceira socialista. Eu en algún momento da miña intervención dixen que iba contra a propiedade privada. Señor voceiro do Partido Popular, creo que non. Creo que non dixen que non haya que defender a propiedade privada. Pero sí creo que estades alarmando, facendo unha alarma social que non existe, porque os porcentaxes, e é verdade o que decía antes a voceira do BNG, son moi diferentes dependendo do que falemos. Se falábamos de educación de un porcentaxe, estamos falando de España e non da Galiza, como vostede di, que supuxo unha incidencia neste delito dun 0,13%. Co cal penso que non é unha gran alarma social. Estamos no 24 e 27 posto, respectivamente, no último barómetro publicado relativo ao mes de setembro, que ni siquiera aparece nomeado como tal, senón aproximado a la vivienda ou la inseguridad ciudadana. Pero alarma social, perdona que llo diga, non. Eu vou rematar a miña intervención coa conclusión máis importante para o Partido Socialista, porque parece que nos queredes tachar aquí de que non queremos aprobar esta moción que vostedes traen, de que non queremos defender a propiedade privada. Claro que a queremos defender, e xa existen leyes que a defenden, pero a nosa conclusión máis importante é que a auténtica emerxencia social que hai agora mesmo en materia de vivenda, da que non falades a dereita, e que ignorástedes mentras gobernabades, é a necesidade de unha política pública de vivenda que garantice o acceso a unha vivenda digna. Esa é realmente a emerxencia social que temos no noso país. O goberno de España está traballando nesa dirección e con máis intensidade desde o estallido da pandemia e seguirá por esa vía, por revisión do Plan Estatal de Vivenda, do Plan 20.000 e a futura Lei de Dereito a unha vivenda. Mentras a oposición, en vez de axudar a sumar, coma sempre, crea o caos, o medo e as alarmas sociais inexistentes, porque está demostrado que é o único que sabedes facer, alarmar e meter medo, cando facedes algo que non é verdade, que non existe. Non hai unha alarma social de ocupación no noso país. Hai unha alarma de vivenda, unha auténtica alarma de emerxencia social. E ese é o debate que debería de estar na rúa, nos medios e nas calles, e non o que vostedes queredes crear. Pero ese debate non o gañaredes, porque, por desgracia, a xente o está pasando ben mal e sabe o que está sufrindo. Nada máis. Gracias, a voceira do BNG. Eu é que me teño que mover da silla e facer ruido. Porque eu penso que na miña primeira intervención, e solemos desde o BNG debatir sobre as propostas que se nos trae a este pleno. Pero está claro que en discursos alguén quer meter outro tipo de temas ou de variables que son alleas totalmente ao que estamos debatindo e sobre os cales eu neste momento quero falar porque me molestan. Me molestan, vale? Porque vamos a falar con propiedade e atendendo aos conceptos. Ao BNG xa non lle digo nada porque solo lle importa Galiza e non o resto. Ser nacionalista e creer que Galiza é a túa nación é cando se defende un territorio que non está recoñecido como tal, ti o consideras que é unha nación. Pero non establecer fronteiras. E vamos a dar datos. O BNG a día de hoxe está en todas as concentracións que hai en noso país, Galiza, é do lado do pobo saharaui. Un pobo saharaui que a día de hoxe tuvo que romper un alto al fuego. Vale? Polo tanto, non hai fronteiras. Bueno, de acordo? Claro. Bueno, pois teñamos por claro que quen temas pon de debate que non veñan a fronteiras conto, pero remate xa e céntrese Vale, na moción, vale. por favor. E cinguíndome á moción, vale? Nós consideramos, pois entón non metamos variáveis no propio debate, de acordo? E sinto moito, a min me molesta cando se din cousas que non son correctas. Atendendo e cinguíndonos ao que decía a moción. Como decía a portavoz do BNG, perdón, do PSOE, xa casi, pois consideramos que hai un falso debate, unha falsa alarma, e non o di o BNG, o din os datos, e que, polo tanto, nós cando falamos de vivenda, porque falamos de vivenda, non se ten que falar tanto do dereito constitucional á propiedade privada, senón que se ten que falar do dereito a ter unha vivenda digna, por todo o que falamos anteriormente e porque pensamos que a gran preocupación que existe neste momento pola situación que se está dando tanto de crisis sanitaria como de crisis económica entre toda a poboación. A palabra ao portavoz do Goberno. Perdón, eu queríalle comentar solamente dúas cousas. Por un lado, que na maioría dos casos nas que se dan usurpacións de vivenda, non?, por parte de quen sexa, se solucionan, se fan sobre propietarios que son bancos e se resolven con acordos. Esos son datos que, polo menos, hai en distintos informes que eu puden ler. Que o allanamento de morada pode quedar resolto en 24 horas. Ese tamén son datos que aparecen pois nos medios e en informes que están pois a golpe de clic. Que as condenas por usurpación o que fan é caer un 10% desde de 2017 a 2018 e tanto por usurpación como por allanamento, que baixan un 12,8%. E que ademais as subidas que sí que foron subidas continuadas ao longo dos últimos anos, 17, 18, 19, a subida é moito menor no 2020. Quero dicir, en todo caso, aínda que existira esa alarma, que non existe, e aínda que haxa casos que os poucos que hai ou os que haxa salen en todos os medios de comunicación, o que demostran os datos é que van a menos, non a máis, polo menos neste momento. Por exemplo, facía alusión aos casos que hai en Galicia. Creo que no último dato que leín había 79 en toda Galicia, porque había aumentado un 33,9%. Decía antes a voceira do PSOE que estábamos á cola, non? Galicia, afortunadamente, pois á cola neste tipo de delitos, pero que baixou en Castilla-La Mancha, en País Vasco, en Andalucía, en Madrid, en Aragón, en Castilla e León, en Baleares, en Extremadura, en Cantabria, en Navarra. En todas as denuncias por usurpación e por allanamento, pois disminuíron pois de forma pois bueno, importante, unha media dun 5,03%. Polo tanto, non se xustifica desde o noso punto de vista esta lei, xa habendo aprobado unha hai 2 anos de desahucio exprés, e ademais tendo en conta que os bancos pois foron rescatados neste país con 60.000 millóns de euros. Vale? Tendo eso en conta, parece incluso, pois, non sei como calificalo, non? Terrible que para unha porcentaxe tan pequena de persoas que están sin vivenda dentro do que é toda a poboación española, pois que se busquen estas solucións drásticas en vez de buscar pois solucións, bueno, drásticas, vamos, non sei si drásticas, terribles, non? Outro tipo de solucións que teñan que ver pois con un parque de vivenda social máis amplo, con pois controlar os alugueiros, controlar as vivendas turísticas nos centros das cidades, todo eso que fai cada vez menos accesible a vivenda para moitísimas familias. Tamén vemos nos medios de comunicación familias desahuciadas á porta da casa, unha familia enteira nun sofá. Esa é unha realidade. Eu non vou decir aquí que lles vou abrir a porta da miña casa, eu non falo desa maneira nin pretendo ser demagóxica, pero sí creo que o Partido Popular é demagóxico e que está... Sí que o creo. Outra cousa que teña razón ou non, pero sí que o creo. Creo que sí que é demagóxico e sí que creo que está pretendendo, non sei o qué, pero algo que non está nada claro e levarnos a unha situación que, desde logo, creo que pouco nos pode orgullecer, non? Desde o meu punto de vista. Ten a palabra o portavoz para pechar o turno. Bueno, primero, yo nunca he hablado del alarma social, ¿eh? Son ustedes los que están con la alarma social todo el rato, pero bueno, permítame que se lo diga. Segundo, mire, la emergencia social no es contraproducente contra la propiedad privada. No puede ser la disculpa para que se haga lo que se quiera con lo de los demás. Tercero, el crecimiento es el que es. Yo, mire, yo tengo los datos, en España hay 87.000 viviendas ocupadas. El año pasado, en el último año, se han registrado 7.450 denuncias. Sí, oye, no sé, si queremos, es decir, cada uno puede, los datos, eso como los números todo lo admiten, como suele decirse, si me entiende. Si eso es un problema más grande o más pequeño, no lo sé. Lo que sí sé que es un problema. Si les parece mal que se hagan cosas para tratar de que esas 7.500 personas que el año pasado se han quedado sin su propiedad y que tienen problemas para recuperarla, se haga algo para mejorarlas. No, no, perdone, las personas. ¿Y por qué entidades? Yo no sé por qué siempre ustedes se centran. No, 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 eso no es cierto. No, eso no es cierto. Ojalá, mire, si el 90% de las viviendas de nuestro país fueran de entidades financieras, apague, vámonos. La realidad. No, no, tampoco no es cierto. Eso lo dice usted, yo le digo que no es cierto esos datos. No sé dónde los saca usted, pero no son ciertos. Si me entiende. Pero bueno, y mire, y es más, como si es de una entidad financiera. La propiedad privada es un derecho del propietario. Me es igual quien sea. Lo que no puede ser es que alguien entre libremente en una propiedad a cambio de nada y sea dueño y señor sin ningún derecho. No, sí, sí, no digo que haya leyes, pero las leyes no están funcionando. Cuando tú tienes que sacar a alguien y tardas un año y medio, oiga, si usted cree que eso es que funcionen las cosas, oye, también hay leyes que dicen que hay que cortar y ser ágiles y hablamos de retrasos de 2 años. Es decir, oye, hay leyes para todo. El que sean después eficientes es otro tema. Pero bueno. Eso, nosotros lo único que defendemos es la propiedad privada. Yo entiendo que no sé si les gusta a ustedes o no, si les parece mal, bien, a la vista está que no coincidimos en eso, como en otras muchas cosas. No actuamos de forma demagógica, sino que, oye, defendemos los derechos de esas personas que realmente llegan a su casa y se ven con una lamentable sorpresa. Muchos. Para ustedes no es un problema, para nosotros sí, para nosotros creo que cambiar las actuaciones, aunque sea minoritario o mayoritario, las cosas están bien o mal independientemente del número de personas que lo hagan. Y si está mal, aunque sean solo dos, hay que hacer el esfuerzo de cambiar la normativa. Y si la normativa no funciona, para ustedes funciona. Yo solo le vuelvo a decir, y para rematar lo mismo que les dije antes, espero que nunca se tengan un problema de ese tipo. El día que lo tengan, cuenten que yo estaré a su lado. Ya sé que si fuera al contrario, como ya ha ocurrido, no contaré con su apoyo, pero bueno, esto es como son las cosas y así estamos. Vale, muchas gracias. Ben, procedemos á votación da moción. Votos a favor, votos en contra, e desvótase por 8 votos en contra e 5 a favor. Ben. Queda a última moción da orden do día, moción do Grupo Municipal do PP relativa ao Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller. Van a ter 3 minutos por turno na intervención. Ten a palabra don portavoz. Vale, vamos a ver. Vale, traemos esta moción en conmemoración del día de ayer, que fue el 25 de noviembre, que es el Día Internacional contra la Violencia de Género. Consideramos que es un día al que hay que darle visibilidad, pero que la lucha tiene que llevarse los 365 días del año, las 24 horas, para tratar de eliminar todos los tipos de violencia que hay hacia la mujer. No solo la violencia física y psicológica, sino violencias de asesinatos, violaciones, acoso o incluso otros tipos de violencia que no se suelen nombrar, pero que también están ahí, como puede ser el tráfico sexual de mujeres y niñas, la mutilación genital o el matrimonio forzoso, entre otros. Además, también hay un colectivo doblemente golpeado, que es el de las mujeres que sufren enfermedad mental y también sufren violencia de género. Es un colectivo en el que los datos son apabullantes. 3 de cada 4 mujeres que sufren enfermedad mental sufren violencia de género. Y también hay un dato escalofriante que dice que 1 de cada 4 mujeres sufriremos alguna enfermedad mental en algún momento de nuestra vida. 1 de cada 4, dice la estadística, que podemos sufrirlo en algún momento. Desde el Partido Popular consideramos que los pilares fundamentales para luchar contra esta lacra son la educación y la igualdad. Consideramos que hay unos recursos imprescindibles en la sociedad, como pueden ser las casas de acogida, los centros de información a la mujer, que en estos momentos hay 82 en Galicia, que contribuyen a dar información no solo contra la violencia de género, sino que contribuyen a la igualdad real entre los hombres y las mujeres. Entre sus ámbitos, además de la violencia de género, también está la prevención del suicidio y tratan diferentes problemáticas que atañen a la mujer, como puede ser relacionadas con la inmigración o la prostitución, o atención a mujeres mayores o discapacitadas. También consideramos que son muy importantes las asociaciones de víctimas de violencia de género, pues porque dan mucha visibilidad al problema y establecen confianza, dan confianza a las mujeres para que puedan acudir a ellos. Y consideramos que el personal que trabaja en estas asociaciones deberían estar formados para saber informar y guiar a las víctimas. Es por ello que traemos esta moción que se incide en la formación del personal de las administraciones públicas, de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, también al personal educativo, al sanitario, al jurídico y también al personal que son voluntarios, los trabajadores de asociaciones, ONGs, etcétera. Es por ello que presentamos esta moción. Los acuerdos son el primero, desenvolver las medidas de actuación del Pacto del Estado contra la violencia de género, concretamente las que se recogen en el punto 5, que hace referencia al impulso de la formación de los distintos agentes para garantizar la mejor respuesta asistencial, ya que para ofrecer a las víctimas de violencia de género la mejor asistencia posible es necesario que se amplíe la formación especializada de todos los profesionales que intervienen en la prevención, protección y ayuda psicosocial de las víctimas. El punto 2 sería instar al Gobierno gallego a reforzar reforzar el apoyo, colaboración y coordinación con entidades locales en materia de formación de personal de administración local, concretamente la sensibilización, prevención y atención integral en materia de violencia de género. Y el tercer punto que solicitamos es, el tercer punto del acuerdo, instar al Concello de la Puebla de Caramiñal a desenvolver programas y acciones formativas específicas en materia de igualdad de oportunidades y violencia de género dirigidas a todo el personal de la administración local, no solo dirigida a personal de centros educativos y de servicios sociales, y así como a todas las personas integrantes de la corporación municipal. Ten a palabra o voceiro socialista. Ben, pois alégrome de que traigan unha moción sobre a violencia de género e que estedes en contra desto e que así o manifestedes. O 25N é moito máis que reforzar e apoiar, é moito máis que desenvolver programas, que o que aquí nos vindes a pedir un pouco, non? O 25N é construír unhas accións políticas que nos deixe e permita acabar co sistema patriarcal instalado na nosa sociedade. O 25N é facer políticas de igualdade reales e efectivas entre homes e mulleres, políticas de igualdade e trato e non de discriminación, entre outras máis. O 25N é a loita para erradicar o sistema patriarcal que nos oprime a todas as mulleres. O 25N é ver de fronte á violencia de xénero, é decir claramente que nos están asesinando e que iso non se arranxa soamente cunha moción de boas intencións. Fai falta moito máis compromiso. E primeiro recoñecer que todos os días serán 25N mentras esta lacra siga na nosa sociedade. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, isto sí que é unha verdadeira alarma social pola cantidad de mulleres que están sendo asesinadas por homes. Por homes. É preocupante, todos os días escoitamos noticias de mulleres que son asesinadas, mulleres maltratadas e, polo tanto, creo que en esto estamos todos de acordo. É unha xornada reivindicativa, porque eu penso que o 25 que temos, ogallá non o tuviéramos que reivindicar nada ese día, pero sí que temos que reivindicar. E creo que na exposición de motivos estamos todos totalmente de acordo. O que sí pensamos é que os puntos que se trae a aprobar pois a este pleno, pois lle faltaba, pois nós considerábamos que algo, por eso se presenta unha emenda con unha engádega, porque sí pensamos que hai que dotar de máis recursos o que son as administracións para loitar contra os feminicidios, para loitar contra esta lacra que estamos todos vivindo. Ten a palabra a concelleira de Igualdade. En este caso sí que presento emenda, non? Nunca sei moi ben como. Sí. Conjuntamente, vale. Bueno, xa non sei se lestes a emenda, non? Dicir, estamos de acordo co argumentario que presentades sí que creemos que é necesario que a Xunta de Galicia pois se implique máis, sobre todo a nivel económico, fan falta moitos cartos para levar a cabo pois unha actuación integral, queda moito por facer e é certo que cantos máis cartos cheguen aos concellos para levar a cabo políticas de igualdade e en contra da violencia de xénero, pois máis fácil vai ser chegar a todo o mundo e levar a cabo esa tarefa tanto de concienciación, de sensibilización e desde logo formación coa que estamos de acordo, non? Aparte, engadimos dous puntos máis, un con respecto ás casas de acollida, non? Estuve aquí perdida, non? E a necesidade de a seguridade, tanto sanitaria como incluso para temas de cuarentena co tema COVID, e por outro lado nos puntos de encontro que todavía se dá esa equidistancia entre o maltratador e a persoa maltratada e que creemos que pois é necesario que se mellore nese sentido e que non se poña en unha situación de igualitaria, non? E nese sentido, pois creemos que a Xunta de Galicia pois ten as competencias para mellorar, non? E para levalos a cabo. Con respecto á formación, decir que no Concello da Pobra, porque estamos eliminando a punto 3, non? Non é que esteamos en desacordo, estamos, de feito, pois non realizamos distintas accións de formación, non sei se sabedes, a Policía Municipal sí que tivo formación por parte de un psicólogo, tamén servicios sociais, estamos co protocolo de coordinación de todos os servicios, non é pois querer pois non ter en conta este punto, sino sustituílo, porque é certo que estamos pois nesa línea e vamos a continuar e, bueno, estamos de acordo tamén. Polo tanto, simplemente pois traemos a debate estas enmendas engadidas á proposta do Partido Popular. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Vale. Vamos a ver, nosotros no estamos diciendo que esté todo hecho, pero tampouco entendemos eso de cara a la galería y que no son hechos reales. El Partido Popular siempre estuvo al lado de la lucha contra la violencia de género. Siempre apoyó políticas en contra de la violencia de género. Cuando estuvo gobernando, siempre buscó el consenso y cuando estuvo en el lado contrario, cuando fue oposición, siempre aprobó todas las mociones respecto a eso y siempre estuvo apoyando a todos los gobiernos cuando fue la lucha de la violencia, contra la violencia de género. Consideramos que la educación es un pilar fundamental y el empleo también. Consideramos que donde hay empleo hay libertad y donde hay libertad hay igualdad. Es por ello que la Consellería de Educación pasó en septiembre a llamarse Consellería de Emprego e Igualdade. Durante el estado de alarma, en Galicia, los servicios de igualdad se consideraron servicios esenciales. No se cerraron, sino que se reforzaron. Somos conscientes De la lacra que es y del problema que podía suponer el estar conviviendo sin poder salir de casa. La atención telefónica se realizó las 24 horas. Hubo servicio jurídico online. Se reforzó el personal de los CIM. Hubo el bono de alquiler gratuito. Esto son unas cuatro medidas de 20, de una batería de medidas de 20 medidas que se tomaron durante la pandemia. Galicia es pionera en medidas contra la violencia de género que luego el Estado adquirió. El primer plan de acción de violencia de género se llevó a cabo en Galicia en el año 2002 con el gobierno de Fraga. Se establecieron en el 2006 ayudas a mujeres víctimas de violencia de género que siguen vigentes hoy en día. Indemnizaciones económicas a hijos de víctimas mortales. Hay un programa pionero para la inserción laboral de mujeres maltratadas. La Xunta de Galicia se representa a la víctima como acusación particular en los juicios que fueron con resultado de muerte de la víctima. Galicia es la primera comunidad en regular, o fue la primera comunidad en regular la formación del personal en materia de igualdad y prevención de la violencia de género. Fue también la primera comunidad en modificar la ley para incluir la trata de mujeres y niñas, que el Estado español lo incluyó 2 años después. Galicia también incluyó como víctimas a los hijos de las víctimas maltratadas, que no estaban incluidas en la ley estatal. Y también incluyó a las víctimas de género indirectas, como por ejemplo en el crimen de Valga, cuando la chica que llamó a su madre y a su hermana porque vio a su exmarido que iba por ella, fueron allí la madre y la hermana y el señor este acabó matando a las tres. Por la ley estatal solo se considera víctima la que fue a la que la mató el marido o el exmarido, porque solo reconocen cuando te ataca o cuando te mata una pareja o expareja. Tiene que haber una relación sentimental por el medio. Y a la suegra y a la cuñada no la reconoce como víctimas. En cambio, la ley gallega sí la reconoce. También Galicia es pionera en un plan de reeducación de menores condenados por violencia de género y futura prevención de futuras conductas violentas. Somos conscientes de que no está todo hecho, pero sí que se están dando los pasos. Estamos buscando en este tema siempre los consensos y queremos hechos, no gestos. Y estamos dispuestos a apoyar en todo y a ser apoyados en este tema. Queremos acabar con la violencia machista y esta se acaba Ten que rematar con estes datos. Y para hacerlo requiere un trabajo en equipo. Por do socialista, algo máis? Pois benvidos ao equipo e vaiamos a traballar todos xuntos, en serio e non con palabras e, como di vostede, con feitos. Aquí estamos, esperando que traballedes con nós en equipo contra isto. Alégrome moito. Concelleira do BNG. Si, eu non vou entrar en debates de programas e de cifras, sobre todo cando estamos falando de un tema tan preocupante e dun tema tan sensible como son as mortes de mulleres en mans de homes, feminicidios. Pero eu si quero que temos que reflexionar e quero tamén falar de algo que onte foi un feito para moitas mulleres indignante, non? A cuestión dos feminicidios non só é unha cuestión de xénero, é unha cuestión de que vivimos nunha sociedade patriarcal. E para, digamos que un pouco falar desto, decir por que fago esta afirmación, vou falar de pelotas. Onte faleceu un personaxe, e escoitáronse centos de homes, algunha muller, en todos os medios e en todas as redes sociais, defendendo e ensalzando a este personaxe e aínda recoñecendo que foi un maltratador, defendendo que estaban por riba outras cuestións como era as súas grandes dotes futbolísticas. Homes de todas as ideoloxías, altos, baixos, negros, blancos, o cal demostra que non só é un problema de xénero, senón que é un problema que vai máis alá e que, porque vivimos nunha sociedade totalmente patriarcal. Entón, o que debemos é de reflexionar sobre as actitudes, reflexionar, falábamos de educación, sobre os modelos que estamos transmitindo a seguir, onte un modelo masculino, e debemos de estar todos xuntos para combatir o que é esta lacra, que isto sí que é unha lacra social. Ten a palabra a concelleira de Igualdade. Bueno, eu non podo evitar decir algo. É certo, e eu con todos os datos que vostede presentou aquí, eu non os vou cuestionar, eu, dicir, os vostede o di e será certo, eu non digo que non. Pero sí podo dicir que hai 5 anos que son concelleira de Igualdade e que o que me atopei no Concello da Pobra, e nos atopamos o goberno da Pobra cando chegamos aquí en materia de igualdade, vale? Non había nada. A palabra igualdade non sei se existía, máis que nos días das efemérides. Pero non existía, e quen gobernaba era o Partido Popular. Dicir, por non haber, non había nin técnica, porque traballaba 4 horas semanais, 2 horas o sábado pola tarde e unha a noitiña, e non a coñecía nin gran parte de unha persoa, por certo, que sigue traballando aquí, hoxe en día traballa, creo que non me acordo moi ben, sobre 35 horas, e é unha espléndida, maravillosa técnica de igualdade, asesora xurídica. Vale, hoxe en día temos tamén un servicio de psicoloxía e hai outros servicios que se están dando. Non é por falar do que facemos agora, sino por falar do que non se facía antes e quen gobernaba o Partido Popular. A min alégrome que vostede teña outra visión e que realmente se plantexe a igualdade e o problema enorme que supón para todas o que é a violencia de xénero, que remata e que culmina moitas veces co asasinato, pero que empeza pois, coa violencia psicolóxica e con a invisibilidade, non? Entonces, celebro que o Partido Popular este nesa liña e me gustaría que si algún día, espero que non, pero si algún día deixa de gobernar pois a parte esquerda da sociedade e volve ao goberno o Partido Popular, pois sigan nesa liña e realmente se comprometan hasta ese punto. O celebraría. Podo pechar o turno. Solo dos cosas. A ver, ten un minuto do portavoz e pechamos, é que son as 23:59. Pero voy a rematar yo, no va a rematar. ¿Pero por qué? No, no. El turno es el mismo, es decir, oiga, el turno de palabra. No entiendo yo. ¿Eh? Bueno, si quieren sacarme la palabra, es decir, el turno. Pois pa diante, eh. Moi, no, muy falando da moción do 25N ten que pechar un home. Está ben, adiante. ¿Qué pasa? Los hombres no podemos tener... No, es que es curioso que los hombres son ustedes... Hablaba antes la portavoz de demagogia y creo que el mayor ejemplo de demagogia es lo que ha hecho usted ahora, demagogia, perdón. Miren, primero, lleva usted aquí un año. El que está aquí sentado ha presentado todos los años mociones por la violencia de género. Creo que, excepto un año. Usted no tiene que darnos lecciones de nada. No, no, perdón, estoy en el uso de la palabra. No tienen que apropiarse siempre tienen a ustedes la mala costumbre de tener una bandera y piensan que es solo suya y los demás no tenemos nada. Mire, no, no, es usted la que lo ha manifestado, no yo. El que ha dicho bienvenidos. Mire, no tiene que bienvenirnos ni abrirnos la puerta de algo que ya estábamos haciendo de siempre. ¿Entiende? A usted no le gustará porque siempre piensan que están en ciertas cosas, son los poseedores de la verdad. Y segundo, ya para acabar, señora portavoz, es cierto que no había una concejala de igualdad, pero eso no quiere decir eso, perdone. No había título de igualdad. Lo que no quiere decir que la igualdad no se busca. No, perdón. Péchase o debate. Usted lo que ha dicho es que antes no había votación, son as 12 da noite e eu fago sobre todo polos traballadores municipais. Es una falta de respeto a toda la gente que estaba antes. Levántase o debate. Levántase o debate. Bueno, y perdón, levántase o debate. Y perdón, por rematar, la moción son as 12:01. Levántase o debate. La enmienda que ustedes nos traen, vamos a votar en contra y si quiere les puedo explicar por qué sí o por qué no, como quieran. Son as 12:01. Foi a portavoz que máis tempo tivo para explicar e non se centrou en nada a emenda, é o seu problema. Cuando se quieren politizar las cosas que realmente pasamos á votación da emenda. Votos a favor da inclusión da emenda. Votos en contra. Vótase entonces a moción emendada con esa sustitución. Votos a favor. Votos en contra. E apróbase con 8 votos a favor e 5 en contra. Levántase a sesión.